Que tal? Moi bo día. Neste mércores 2 de xullo abrimos unha nova edición de Conversa, o foro que organiza a Cadena SER e no que hoxe queremos falar do presente e do futuro do galego. Os últimos datos oficiais, a última enquisa do IGE, encendeu todas as alarmas ao arroxar unha tendencia nos últimos tempos xa evidente, sobre todo nos entornos máis urbanos. O castelán gaña terreo ao galego, que sofre unha perda de falantes, unha sangría constante que, de momento, non somos quen de frear, non somos quen de reverter. Está o galego en perigo? É unha das preguntas ás que buscaremos nesta xornada, esta mañá resposta. Estamos a tempo de reverter esta tendencia? Ter unha lingua propia, como no caso de Galicia, é unha riqueza e un deber de todos nós mantelo, preservalo e, sobre todo, promocionalo dende todos os ámbitos nos que nos traballamos e nos desenvolvemos. O galego ten futuro, diso non hai dúbida. E diso tamén queremos falar esta mañá aquí con diferentes expertos que levan avaliado e analizado a situación e con diferentes propostas para conseguir darlle un maior pulo e promocionar o noso idioma. Falaremos hoxe de presente e de futuro do galego nunha xornada que vamos a comezar xa e para que nos acompaña a alcaldesa de Santiago, Gorediza Martín. Que tal? Moi bo día. Pois moi bo día, moi ben. Encantados de terte con nós aquí nesta xornada na que imos a profundizar sobre a situación do galego na nosa comunidade, tamén na nosa cidade aquí en Santiago, que segue a ser alcaldesa un refuxio para os galegofalantes. A verdade é que Santiago de Compostela sempre foi un lugar con moi bons datos de uso do galego. É unha cidade que ten unhas características especiais por ser cidade universitaria, por ser cidade administrativa, cunha presenza moi importante dese estudantado. E somos pioneiros tanto desde o punto de vista, eu creo que da administración local, sempre comprometida co galego. Aquí asinouse o pacto das alcaldías polo galego nos anos 80. Temos un servizo de normalización lingüística tamén pioneiro, un regulamento de usos da lingua galega xa tamén desde ese ano 1989, é dicir que temos e conservamos moito o uso do galego a respecto de outras cidades do país. En que decir ten que a nosa porcentaxe de uso do galego pois prácticamente duplica a de Pontevedra, case triplica a de Coruña, non? E desde logo sí que o fai coas de Ferrol ou Vigo. Así que somos unha cidade onde aínda o galego está moi próximo, está moi vivo, hai moitas crianzas, non, que falan galego e, por tanto, temos un deber, unha obriga tamén, e é que iso continúe medrando e que sigamos sendo un referente no uso do galego, porque ao final tamén o que temos se pode perder en calquera momento. Falábamos desa enquisa do IGE que encendeu todas as alarmas, que indica que o castelán está gañando terreo galego. Santiago é unha excepción, con eses datos que vostede indicaba. 4 de cada 10 composteláns falan en galego ou fala máis en galego que castelán. Iso supón 5 puntos máis, por exemplo, que a cidade de Lugo e case o dobre que Pontevedra. En todo caso, a alcaldesa, dende o Concello, estáse a colaborar con outras administracións e entidades para darlle un maior pulo ao galego, para non quedarse asentados nesa estadística e conseguir mellorar o seu uso, promocionalo. A ver, nos facemos sempre, primeiro, facemos programas internos nosos que son moi importantes, tanto que ten que ver cos obradoiros de acollemento lingüístico para todas as persoas de fora que chegan aquí. Facemos 4 edicións ao ano, son un número moi importante de persoas que veñen e que acaban integrándose tamén na nosa lingua, na nosa cultura. A partir de aí saiu o programa de parellas lingüísticas, tamén de moi interesante, porque con el unha persoa de aquí de Compostela pode aprender tamén como falar outra lingua, non? E esas conversas, non, pois que poden ser inglés, galego, para cada quen favorecer, non, a súa e conseguir pois ter ao final referentes. Eu creo, facemos o Premio Manuel Beiras tamén para promocionar o que é o uso do galego entre as empresas, pero sobre todo facemos programas que son de colaboración con outros concellos ou con outras administracións. Son programas que xa levan un certo número de anos que están aí en vigor. O programa Apego, para intentar conseguir que haxa pois esa socialización distintos concellos, non, que o teñen, que o poñemos en marcha. O interesante sería que isto tamén se fixese, eu creo que desde unha perspectiva máis da administración galega, pero o certo é que hai moitos concellos, non, que temos neste caso pois redes de colaboración onde decimos socialización para as crianzas de 0 a 6 anos. Temos inscritas, no noso caso en Santiago de Compostela, máis de 700 familias que van ás actividades
actividades que son todos os meses, que non é única exclusivamente como a xente pensa a festa do Nadal, senón outros. Ou temos o programa de youtubeiras ou en Regueifate, coa intención de que a mocidade, a xente máis de idades medianas, que poida cantar, regueifar, facer vídeos, todo o tema do audiovisual que é absolutamente fundamental para conseguir a introducción do galego da xente máis nova. É dicir, que temos necesidade tamén de abrir novos camiños, non sei, nesas estamos. Nese objetivo de fomentar a socialización en galego, sobre todo das crianzas, están a traballar dentro do Concello nunha iniciativa que se vai a poñer en marcha despois do verán para fomentar o uso do galego no deporte de base. Sí, entendemos que no deporte move moitísima xente, é un dos ámbitos de actuación onde máis cantidade de rapazadas, sobre todo, creemos que nunhas idades moi interesantes, moi variadas, pero tamén moi interesantes para socializar e afianzar, é a diagnose que temos. Ademais, estamos tamén en colaboración coa Real Academia Galega facendo o mapa sociolingüístico de Santiago e estamos agardando polos datos onde se introduciron tamén, a parte das enquisas xerais, aquelas que teñen que ver co uso tamén no ámbito deportivo. Un ámbito onde a diagnose que temos é unha utilización baixa, máis unha recepción moi alta dos clubes, a posibilidade de mellorar, de apostar polo galego e de apoialo. Así que a partir do mes de outubro, máis ou menos, pensamos lanzar esa campaña, unha vez que teñamos eses datos, xa está o deseño medianamente feito, que se vai ter o lema xeral de ficha polo galego, aproveita e tamén utiliza o tema do deporte para facelo, coa intención de conseguir que haxa un compromiso, unha especie de pacto co uso do idioma, co fomento do uso desde os clubs deportivos o deporte de base. Falábame agora da Real Academia Galega, estará con nos nuns minutos o presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo. Ten en marcha a Real Academia un programa que se chama Modo Galego Actívao, que neste momento se desenvolve, por exemplo, no Concello veciño de Ames. Estudan implementalo aquí en Santiago? Sí, nos calquera cuestión que poidamos facer para realmente poder conseguir esa activación, o que estamos nestes momentos conseguindo que nese estudo sociolingüístico poidamos ter todos os datos que poidamos dispor e a partir de aí ir vendo en que ámbitos podemos actuar, podemos implementar, podemos traballar máis. Nos o que sabemos é que non é só que non poidamos retroceder, senón que ao final, neste como noutros ámbitos, acabamos sendo un pouco vanguarda e elemento espello en que moita xente se mira. Así que nós temos que seguir avanzando, non podemos quedar satisfeitas cos datos certo positivos que temos a respecto de outras cidades. Santiago é tamén un lugar especial porque ten moito rural, por tanto a presenza ese híbrido entre rural e urbano foi sempre moi determinante na súa composición social. Temos que seguir afundando, mas temos que conseguir activando recursos e neles o que son as cidades máis temperás e a mocidade son fundamentais. É fundamental a diagnose que se poda facer da situación. Santiago, decíamos, era unha excepción no mapa galego. Estarán con nós, como decía o presidente da Real Academia, tamén a presidenta do Consello da Cultura Galega, que están traballando nesa diagnose sobre a situación do noso idioma. Esa reflexión que están a facer é máis necesaria que nunca, non, alcaldesa, para despois poder tomar decisións. Evidentemente, o que a planificación lingüística di é que en cada lugar temos que ver cal é o contexto, cales son as oportunidades, cales son as deficiencias, cales son os retos tamén que podemos ter e vías de oportunidade. Temos que facer diagnoses que sexan xa de cada lugar. Non podemos tratar exactamente a mesma situación e decidir tomar as mesmas medidas nunhas zonas do país que noutras, e nos ámbitos urbanos, evidentemente, que Vigo ou Ferrol pouco teñen que ver coa realidade compostelá. Entón, coñecendo esa situación e como, de maneira moito máis doada tamén por parte, neste caso, da administración local, podemos poñer medidas en marcha. E en materia de política lingüística, alcaldesa, cree que falta compromiso por parte da Xunta? Bueno, eu creo que evidentemente que a política lingüística que leva facendo a Xunta de Galicia foi, non vou dicir só de falta de compromiso, senón que foi moi prexudicial para o idioma. Ten que haber unha introducción moitísimo máis importante en todo o que ten que ver coa socialización e o ámbito audiovisual. Vese cal é o papel que está facendo a Televisión Galega, a Compañía de Radio e Televisión Galega non ten nada que ver co que noutros momentos foi de elemento de panca de dinamización e promoción do uso da lingua, ou aquilo
no que ten que ver tamén coa non presenza ou coa reducción do uso do galego no ámbito educativo nos distintos niveis. Si se quere dito de outra maneira, houbo un acordo moi importante, ese Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega no seu momento, era unha oportunidade, un consenso, e ese consenso ao final rompeu no Partido Popular sin ninguna dúbida. Si se cumprise ese plan, desde logo estaríamos mellor. Se traballa nun pacto pola lingua, eso di o goberno galego, que está buscando ese pacto pola lingua. Cree que se trata dun brinde ao sol por parte da Consellería de Cultura e de Lingua? Eu, desde logo, o que creo é que podía clarísimamente, de parte da Xunta de Galicia, dicir que 2 ou 3 cousas podemos facer para transmitir que imos en serio. E son moi fáciles. Escollamos do Plan de Normalización da Lingua Galega, das medidas que había ali, 4 ou 5, entre elas algunhas relacionadas co mundo do audiovisual, algunhas relacionadas co ensino, e deamos a eses pasos. E estou segura que sería moito máis crível a súa oferta de que iso é realmente un pacto e non algo que poida quedar en papel mollado máis unha vez. Sabe que dende a Consellería, dende a Xunta, se culpa o Bloque Nacionalista, din que non quere sair na foto, que non quere participar dese pacto. Eu creo que é ben doado, insisto, todo o mundo sabe neste país os problemas que hai para que o uso da lingua galega pois saia adiante para defender os nosos dereitos lingüísticos en todos os ámbitos e insisto, é coller que alguén nos diga que concrecións despois de tanto tempo e despois de ter uns datos tan terribles, cales son as concrecións, cales son as medidas que a Xunta pode dicir. Entón, un cambio na política que se fai desde a CRTVG en todo o que é planificación de programación infantil e juvenil dedicada xustamente. Un cambio en todo o que pode ser apoio a que realmente haxa audiovisual en galego. Un cambio en todo o que é aquela cuestión que ten que ver co ámbito educativo fundamental para a socialización en galego. Que se dean uns cantos pasos e non terá ningunha dúbida que o Bloque Nacionalista Galego vai estar aí traballando justamente para afartolar e impulsar o uso da lingua galega. Sábeno perfectamente. Claro, se o único que se quere facer é falar, pero sin concretar nada, e se as pequenas cousas que se din pasos nin sequera se queren dar con anterioridade, a verdade é que ás veces hai que dubidar do compromiso. Vexo a pesimista sobre a posibilidade dese pacto. Eu o que vexo é que ás veces é moi complicado que cando non se quere adiantar, non se queren facer o uso, a promoción da lingua galega é algo tan importante para absolutamente o conxunto da sociedade galega que nestas alturas non se pode frivolizar, nin se poden andar buscando responsabilidades onde non as hai, que se chegaron a decir cousas que eu creo que son terribles, non? Desde botarlle a culpa aos emigrantes, non, que chegan, desde decir que nos costa moito diñeiro todo este tema relacionado ca normalización lingüística, como se non fose algo, absolutamente, estamos no ano castelao de que perdemos a identidade, perdemos a capacidade de ser quen somos, e claro, os datos están aí, tamén porque os ocultan os datos durante tanto tempo, porque non aparecen, e que estes datos, a moita da xente que polo menos temos algo de coñecemento do ámbito, non nos causaron especial atención porque xa se vían vir, estaban aí, estaban escritos, non? Desde que houve determinadas decisións tomadas polos poderes políticos. Entón, a verdade é que hai pouca, eu igual que teño esa desconfianza respecto do que poida facer nestes momentos a Xunta, si que teño e quixera transmitir esa mensaxe, creo que a situación pode reverterse, sin ninguna dúbida. Estamos a tempo. Estamos a tempo, hai moitísima base social que está a favor do uso da lingua galega, hai moitísima xente, desde logo, que aínda que non a use habitualmente, quere que se use e está, ademais, por favorecer que os seus fillos e fillas ou a xente que o rodea que o faga de maneira moi clara. Hai moitísima xente demandante de que, por exemplo, os medios de comunicación usen máis o galego, tamén en Santiago de Compostela. Como estamos a facer hoxe aquí, alcaldesa? Como estamos a facer hoxe aquí. Entón, existe esa realidade de que a xente quere que se use máis o galego, a pesar de que ás veces lle falte ese elemento impulsor. O Goberno Central está a buscar un acordo para a cooficialidade do galego nas institucións europeas. Soubemos nas últimas horas que se vai intentar de novo convencer os países membros neste mes de xullo. Falta poñer de acordo a algúns deses países. Agarda que o consigan antes de que remate a legislatura. Non parece sinxelo porque non sabemos cando vai rematar a legislatura. A ver, eu creo que sería unha moi boa noticia, unha moi positiva a posibilidade de que o galego fose oficial tamén en Europa e de que non ficásemos pois aí descolgados. Creo que é un tema que ten que
que ver co prestixio, que ten que ver con visibilidade, ten que ver co dignidade de poder relacionarnos con todas as culturas en pé de igualdade, así que eu espero que iso sí que se consiga. Nese sentido decía que me parecen dramáticas, normalmente non me gusta facer este tipo, digamos, de cuestións tan de responsabilidade individual, pero como un secretario xeral de Lingua pode decir que iso non é o que máis nos interesa e que iso hai que ver o que custa a respecto de poder ter esa oficialidade en Europa. De aí é onde digo que ás veces todo o mundo dicimos a verdade é que esta xunta non está á altura do que precisa a nosa lingua, vamos, sin ninguna dúbida. Creo que é unha das cuestións onde todo o mundo lle daríamos un suspenso claro. Ata que punto lle preocupa, alcalde, esa situación que se está vivindo a nivel estatal? Falábamos agora de que non sabemos cando se vai a rematar a legislatura. Cree que despois do verán estamos abocados a eleccións? Pois a verdade é que a todo o mundo nos preocupa moito a situación que se está a dar, preocúpanos porque eu creo que a imaxe que damos e a mensaxe de que todo o mundo político pois ao final sempre se ve envolto en casos de corrupción, eu creo que é terrible, o que fai é causar desafección cidadá, facer que a xente pois non acredite nas institucións, nas administracións, non entenda que a política pois é a arte de intentar conseguir mellorar a sociedade e que a xente viva mellor, así que eu creo que é terrible ese papel, pero sobre todo tamén porque se está chegando a un nivel de crispación da política, a política ao final a nivel estatal, da política madrileña, que tamén se está intentando trasladar aquí. Era algo que de momento nós creo que tiñamos unha situación mellor e conforme se vai, aínda que chega máis tarde, pois ao final todo se acaba radicalizando e habendo posicións que son difíciles de facer, de conseguir que todo o mundo rememos, en algúns casos, polo ben común. Entón, a min preocúpame, a verdade é que eu que creo que o que nos corresponde nestes momentos é a persoas que non pertencemos ao Partido Socialista e pedirle que dé a todas as explicacións, que haxa máxima transparencia. As que se deron ata agora son insuficientes. Eu creo que son insuficientes, sin ninguna dúbida. Terá que haber esa comparecencia do presidente do goberno, terá que dar moitas explicacións de que foi o acontecido e creo que teremos que ir vendo como van as cousas. Estamos falando hoxe da situación do idioma galego. Neste momento, ademais, no que se cumplen 2 anos de mandato, estamos xusto no ecuador deste mandato. Mais que un balance, alcaldesa, si me gustaría saber como leva estes 2 anos de alcaldesa, si lle resulta máis duro do que agardaba, e se pode destacar 2 proxectos cos que se daría por satisfeita se consegue sacalos adiante antes de que remate este mandato. A ver, eu estou moi satisfeita, creo que levamos feito un traballo moi bo, estou moi contenta co equipo que conforma todo o goberno, tanto concelleiros e concelleiras do Bloque Nacionalista Galego como de Compostela Aberta, no goberno que estamos, creo que cada quen está cumprindo moi ben a súa función e desde logo xa digo, estou moi satisfeita. Dos 2 grandes proxectos que hai que levar, un xa cae de caixón, xa vexo, hai un que é conseguir sacar adiante o novo contrato de transporte público. Evidentemente sabemos que é un contrato complexo, con moitas dificultades, que cadrou xusto en época de cambios normativos, decidimos apostar por unha vía que creemos que dá maior seguranza e máis facilidade para o control por parte do Concello. Ese é un gran reto e para min outro gran reto é sacar adiante o que é o paquete de medidas que están relacionadas coa política de vivenda, onde englobaríamos tanto a declaración de zona de mercado residencial tensionado, como que funcione ben a poxa do registro de soares, como a todo o que ten que ver con conseguir rehabilitar edificios neste caso e poder facer unha promoción, unha aposta, porque pode haber máis mercado de todas aquelas vivendas que nestes momentos están baleiras. Creo que son elementos relacionados ca vivenda absolutamente fundamentais, chegar a acordos tamén para que se construa vivenda protexida e relacionar esa política de vivenda necesaria con recuperación e aposta polo comercio de proximidade, con esa norma que acabamos de aprobar tamén de poñerlle freo ao que son os comercios de souvenirs. Eu creo que
claro, ao final, cando decimos unha, dúas, se poñemos as persoas no centro, ao final a política de vivenda está tamén de maneira moi clara relacionada todo tamén co que é o cambio de modelo turístico, con que a vivenda non sexa un negocio, senón que a vivenda sexa un dereito, así que todo eso sería un ámbito moi grande e eso xunto transporte, mobilidade e sustentabilidade que farían outra pata. Quedanlle 2 anos, para facer todo iso. Sí, quedan máis de 2 anos. De momento 2 anos. O noso proxecto é a máis longo prazo. Xa dixemos que viñemos para quedar. De momento 2 anos e despois serán, obviamente, os cidadáns os que decidan. Alcaldesa, rematamos como comenzamos, falando de lingua. Quédame con esa mensaxe que lanzaba antes, que o galego sí ten futuro, pero que temos traballo por diante todos, as administracións, tamén os cidadáns, para conseguir que sexa así. Pois sí, desde logo eu creo que ten futuro, hai que ter un compromiso claro por parte das administracións e tamén sempre hai que facer un chamamento á responsabilidade individual. Cada persoa pode facer algo por conseguir que se promova o idioma, que se mellore o idioma no seu ámbito. Entón, eu creo que con esa mensaxe e coa idea de colaboración entre as distintas administracións para avanzar, creo que podemos esperar que teña futuro. Desde logo, Santiago de Compostela cumprirá o seu papel de vanguarda e de ir mirando sempre, dicindo, pois, seremos que entenderá a man para que outra xente se agarre a ela e poida tamén subir o índice de uso do galego no resto das cidades do país. Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, moitísimas gracias por inaugurar hoxe connosco este foro Conversa Compostela, cidade en galego, no que nas vindeiras 2 horas vamos a seguir avaliando a situación do noso idioma. Graciñas por estar con nos. Pois grazas a vos, moi bo día. Moi bo día, alcaldesa. Compostela, cidade en galego, é o nome deste foro que nos vai ocupar nas vindeiras 2 horas, porque os datos indican que Santiago resiste mellor que o resto de cidades galegas esa caída de galegofalantes. Non só resiste mellor, senón que mellora o uso do galego, como decíamos antes, como comentábamos antes, coa alcaldesa en comparación coa última enquisa do IGE do ano 2018. A situación de Santiago contrasta coa radiografía xeral do galego na nosa comunidade, unha lingua que languidece. Ata que punto esa tendencia se pode consolidar ou estamos a tempo, como decía a alcaldesa, de reverter esta situación? E algo sobre o que imos a reflexionar nos vindeiros minutos nesta primeira mesa de análise desta mañá na que nos acompañan a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, que tal? Moi bo día. Moitísimas gracias por estar hoxe connosco aquí na Cadena SER. Tamén se incorpora Maica Cacheiro, que é responsable de AMPAs Galegas na Costa da Morte. Hola, Maica. Que tal? Moi bo día. Tamén con nos está o presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo. Moi bo día. Moi bo día. E enseguida se suma tamén connosco alguén que nos vai a demostrar que o galego ten futuro. Se chama Gorka Arejo La Leiva, dixeno ben, Gorka. Sí, perfecto. Que tal, como estás? Bo día. O nome e o apelido delátante, Vasco. Sí, notase. Que fai un vasco en Santiago de Compostela? Bueno, hai 7 anos que levo aquí xa, vivindo. Meus pais veraneaban aquí en Vila García dende hai moitos anos. Estive en moitos veranos aquí, botei moza aquí. Xa, cando rematei a miña carreira de magisterio, pois quedei enamorado tamén desta terra. Bueno, quedaches enamorado desta terra e tamén de noso idioma. Por que falas galego? Bueno, eu sempre digo que... Por que non? Non, sí tamén, pero que tardei bastante en comenzar a falalo porque comecei, bueno, fixen algún curso na época da pandemia e tal, e despois hasta este ano non comecei a falalo realmente a diario. E foi porque me decatei de que a min, cando estou en Euskal Herria, gústame que a xente, cando ven, fale a miña lingua, o meu idioma, encheme de orgullo. E claro, cheguei á conclusión de por que se eu sinto eso cando a xente fai iso ca miña lingua, porque non vou facer o mismo eu. Entón, tomei a decisión de aprendelo e de ir con él. Bueno, falaremos despois contigo para que nos contes a túa experiencia, Gorka, que está aquí esta mañá para demostrarnos a todos que non todo está perdido nestes tempos no que hai un profundo debate sobre o presente e o futuro do noso idioma. Por aquí quero comezar cunha pregunta que vou a lanzar os 4. Está o galego en perigo, Enrique? É obvio que o galego está en perigo. Os datos mostran con toda claridade e a tendencia das últimas décadas, sobre todo a última década, é unha aceleración brutal da perda de galego como lingua, sobre todo como lingua inicial e como lingua de uso entre a xente nova. Creo que a situación é de tal perigo que se en 10 anos non se toman medidas drásticas para reverter a situación,
e a mediados de século o galego estará nunha fase terminal. É dicir, creo que o perigo é este, que hai que facer as cousas xa. Rosario, comparten dende o Consello da Cultura Galega esa diagnose? Absolutamente. Creo que a situación é gravísima, pero tamén creo, como dixo Enrique, como dixo antes a alcaldesa, que a situación é reversible aínda, non? Pero para iso hai que empezar a actuar dunha maneira inmediata. E creo que, ademais, algunhas actitudes como a de negar a velocidade dos datos, non son aceptables de ninguna maneira, é dicir, como cando o neno que ten unha rabieta pecha os ollos para non estar ali, que non se pode poñer en dúbida nin a profesionalidade nin o rigor con que eses datos se teñen, que, por outro lado, son datos que, como tamén decía antes a alcaldesa, os que estamos un pouco atentos a como progresa tanto o uso como o coñecemento do galego na sociedade con traballos feitos por institucións como o Consello da Cultura Galega, como a Real Academia e outros, víamos que isto acabaría sucedendo. Cal é o problema? Cal foi a alarma? Que sucede moito máis rápido do que tiñamos pensado que podería suceder. Pero non polo resultado, sino pola aceleración. Maica. Sí, eu concordo coa compañeira que a situación do galego é gravísima, pero non é unha situación casual. O que o galego este en decadencia, que este en perigo, é premeditado pola nosa clase política que non ten compromiso coa lingua. Ten a lingua como algo secundario e iso transmítese a diario en todos os ámbitos da sociedade. No momento, en tanto en canto, as familias escolarizamos aos nosos nenos e as nosas nenas con 0 3 anos e falando galego e non los devolven falando castelán, entón aí o que nos queda pensar é que estamos asistindo aos séculos escuros do galego outra vez, non? Que hai esperanza porque por parte da sociedade hai forza de vontade, hai unha vontade por parte da sociedade, pero sí que é certo que nos están apoiando o fomento, o uso da lingua como lingua normalizadora. Estamos nunha situación de diglosia, non estamos nunha situación de bilingüismo en relación á lingua galega. Gorka, títelo claro, e decía antes, eres o mellor exemplo de que si hai futuro para o galego, pero no teu entorno a xente fala galego? Xa falaba antes Goretti tamén que Compostela quizáis sexa unha situación algo máis excepcional dentro da Galiza. Eu tamén a verdade é que a contorna que teño preto sí que é bastante galego falante, pero de outro xeito tamén podo dicir que cando estiven traballando, eu son profesora, ainda que a día de hoxe non está exercendo, traballei en diferentes curros e tal, un deles foi unha piscina, por exemplo, sendo monitor de natación e tal, e aí sí que dime de conta de que realmente a mocidade, as crianzas e tal, que veñen por embaixo, sí que falaban, xa non que chegaran, como dicía Maica, co galego e marcharan co castelán, simplemente que chegaban xa co castelán Falando castelán. Na boca, sí. Xa tanto entre eles como na relación cos pais e cos profes. Entón, teño as dúas vertientes aí, depende en que ámbito... De que ámbito falemos, non? Por que chegamos ata aquí, Enrique? Por que o galego está nesta situación de emerxencia? Hai unha deriva histórica moi importante e hai un momento que foi de ruptura moi grave para o galego, que foi o franquismo. Hai que ver, se vemos os datos con perspectiva histórica, vemos que na década dos 70 xa a maior parte da xente nacida nesa década é castelán falante inicial. Porque a grande ruptura na transmisión interxeracional do galego produciuse durante o franquismo. Por tanto, esa xente que xa ten o castelán como lingua inicial nos anos 70 son os pais e nais, moitos deles dos fillos e fillas de hoxe. Por tanto, sí que temos unha deriva histórica que é un momento moi decisivo, unha inflexión moi grande que a ditadura, e temos, por tanto, unha herdanza moi difícil da ditadura, pero tamén é verdade que a partir de 1980, coa autonomía, se abriu unha grandísima oportunidade para reverter esa tendencia nun contexto en que o galego continuaba sendo, como foi ata agora, prácticamente, a lingua maioritaria da sociedade.
Entón, non podemos descansar na responsabilidade da ditadura ou na inercia histórica, porque temos que reclamar a responsabilidade das políticas que non se fixeron ou que se fixeron mal ou que se fixeron a contra desde o ano 80 para aquí, por parte das distintas institucións, e non só das institucións, pero sobre todo das institucións. Iremos ao detalle desas diferentes políticas. É importante identificar a raíz do problema para poder atallalo. Rosario, no Consello da Cultura Galega tedes iniciado unha serie de conversas coa sociedade para buscar, para pulsar tamén a opinión e chegar a unha serie de conclusións. En que punto está ese estudio? Vamos a ver, o foro que puxemos, que chamamos intencionadamente un país coa súa lingua, apelaba a ese sentimento de afección cara á lingua galega que decía Maica tamén hai un momento, porque tamén o que nos din as enquisas, tanto os traballos que nos fixemos, como tamén o que se aprecia por parte dos que fan outros organismos, é que como por primeira vez hai unha separación entre o sentimento de proximidade, de afecto e de compromiso coa lingua, digamos, desde o punto de vista afectivo como o sinal de identidade que se quere compartir e o uso efectivo da lingua, non? Entón, nós queremos apelar a iso, queremos apelar a esa forza extraordinaria de persoas que en todo o territorio levan anos comprometidos coa lingua, facendo proxectos a favor da lingua, dinamizando, transmitindo ás novas xeracións, colocando en ámbitos diversos, que pode ser o leceo, que pode ser o deporte, que pode ser o ensino, etc. Portanto, esa forza existe, e existe de unha maneira extraordinaria, insisto, con proxectos deslumbrantes que a maior parte da xente fora do seu espazo inmediato non coñece. Entón, nos apelamos a iso, apelamos a esa xente que é moita, comprometida coa lingua, para que nos distintos ámbitos, estamos facendo o día 8 é a última sesión presencial, en cada sesión presencial hai uns perfis temáticos e convocamos a persoas que están dentro dese ámbito para que tamén conten as súas experiencias, para que conten experiencias que puderon ser de éxito, de semifracaso ou de fracaso, porque tamén dos fracasos tamén se aprende como se podían levar as experiencias. Pero tamén temos un formulario aberto para toda a cidadanía. Entón, o que queremos é recoller esas experiencias, esas propostas, novas propostas que se fagan e presentar un inventario de medidas, de propostas, de actividades que se poden levar adiante para ilusionar de novo a sociedade, para poder realmente chegar a eses que temos que traer de novo á comunidade galegofalante. Algo xa se foi apuntando, quería agora profundizar cos catro nese aspecto. Un dos ámbitos no que se ten detectado un serio problema é na escola. Na escola porque o alumnado aprende galego, sabe falar galego, cada vez hai maiores competencias en galego, pero logo non se usa o galego. Incluso, eu comentabas antes, Maica, nenos que na casa, nenos e nenas que nas súas casas falan galego coas súas familias, despois no parque socializan en castelán. Bueno, pero iso é derivado de que non hai sensibilidade lingüística. Non hai sensibilidade lingüística no ensino e non hai apoio no ensino para que se fomente, se fale e se faga un uso adecuado e sistemático da lingua galega. O primeiro que había, a primeira cousa que habería que eliminar no ensino é o decreto de plurilingüismo, o decreto de 2010, de maio de 2010 de plurilingüismo. Eliminalo ou modificalo? No, eliminalo e crear un decreto novo con base sustentable e de reforzo da lingua e de un decreto real, porque o decreto do plurilingüismo non está somente afectando a lingua galega, que é do que estamos falando aquí, está afectando tamén a outras linguas plurilingües que non se está dotando un aprendizaxe real, non? O galego non ten a presencia que debería ter na escola, Enrique? Obviamente non. Nós tiñamos un modelo que camiñaba cara a un bilingüismo máis ou menos, diríamos, igualitario, que xa en si mesmo é un modelo insuficiente para Galicia,
pero hai unha ruptura despois dese decreto do plurilingüismo onde realmente ese avance lento cara a un modelo máis ou menos bilingüe se produce un retroceso, é dicir, un decreto que por primeira vez, por exemplo, sinala máximos para a lingua galega. Todos os decretos anteriores, con todas as súas insuficiencias, indicaban mínimos para o galego, pero non decían máximos. Este é o primeiro decreto que lle pon un teito ao galego. E, por tanto, aí logo a esta cuestión normativa do decreto, que é fundamental, ainda se acaba de aprobar hai uns meses un decreto de plurinfantil que pasou desapercibido, curiosamente, non se discutiu, ni se falou del, que é a aplicación do decreto plurilingüismo á etapa infantil. Seguimos na mesma filosofía coa adaxe de colocar o inglés dunha maneira completamente científica demostrada en Europa, que é un absurdo introducir o inglés desa maneira desde as cidades temperás, que non só non axuda o inglés, sino que non axuda o avance do coñecemento, o avance na formación dos e das estudantes, e estamos deixando de lado a cuestión fundamental que ten que ter o sistema educativo en Galicia con respecto á promoción da lingua. Contigo, Maica, pero asentía Gorka cando falaba Enrique Monteagudo. Sí, bueno, máis que nada porque ao principio comentou dos modelos e tal, e eu sempre, cando falamos así, poño os exemplos que temos, o que temos nós en Euskal Herria, e que non sei se coñecedes, tampouco me quero alongar moito. Alá hai 3 modelos en canto á lingua, tipo desde estudar o modelo A, que é a lingua vehicular e o castelán, o modelo B, que é o bilingüista, digamos, e o modelo D, porque a C non a temos no éuskaro, que é o euskera como lingua vehicular. O que máis emprega lá, o 70%, creo, cas últimos datos na man, é o modelo D. E para min é fundamental que toda a educación se dea en éuskaro, porque despois a lingua mayoritaria na rúa sempre vai ser o castelán, e nese xeito sí que os nenos e as nenas van a aprender o castelán. Pasoume a min, falo perfectamente castelán e falo perfectamente éuskaro. Entón, sí que penso que xa non vale simplemente con que sexa o 50% en cada unha das linguas, que sí que debería ser ter primeiro a lección, porque son cooficiales e tes que ter a opción de escoller un ou outro, pero que sí que se dea moita máis importancia ao galego porque, o que dicía, o castelán tamén na rúa despois vais a aprender, aparte de nas clases de castelán tamén, por suposto. Maica. Sí, concordo, e por iso fixan un pouco o amago de interrumpir cando... Por suposto. Aproveito para decir que podes facelo. Cando Enrique comentaba de plurilingüismo de infantil, todo iso ca ruptura que leva do esquema de aos nenos e as nenas de 3 anos ou incluso antes de 3 anos, non? De 3 anos que entran na escola, que van dun seo dunha familia onde se fala galego, porque os pais, as nais falan galego nas súas familias, os avós e as avoas que son un nexo de conexión da lingua galega, e de repente un ámbito totalmente diferente cunha lingua totalmente distinta para un neno ou unha nena de 3 anos. O sea, que porque ten que falar, non sei, plástica en inglés, pero resulta... Pero, Maica, non che chamou a atención, porque isto foi aprobado aí, creo que no mes de marzo, hai moi poucos meses, que pasou con todo o debate público que está habendo sobre a lingua, isto pasou completamente desapercibido. Non houve un debate ni siquiera a nivel político sobre unha medida que era... Non hai sensibilidade lingüística, non hai... O profesorado non ten esa conciencia de ensinar en galego, as editoriais... os recursos en galego son mínimos, no ensino posobrigatorio, se nos derivamos a FP, por exemplo, que son módulos formativos, é tristísimo ver como queres coller un libro en galego, un manual en galego, tes na mesma editorial, en castelán, en catalán, en inglés, en éuskaro, en galego non. E iso non é unha editorial nin dúas, esas son varias editoriais. No traballo que fixemos en Ames, perdoa, unha das que estamos replicando agora en Santiago, que falou antes a alcaldesa, unha das cousas previas que fixemos foi precisamente entrevistar ao profesorado preguntándolle sobre que cousas botaban máis en falta. Todos nos sinaron dúas. Unha, a formación
do propio profesorado. Hai un grave déficit de formación do profesorado de como manexar situacións de contacto lingüístico, mesmo agora que chegan os inmigrantes, que aparecen agora culpados de non saber moi ben que, é dicir, faltanlles formación como manexar esas situacións, como manexar as actitudes lingüísticas, e dúas, o que está sinalando ti agora, a falta de recursos. A estas alturas da autonomía non se pode xustificar nin entender que non haxa recursos para a lingua desde bueno, cero non, digamos, desde 1, 2 anos para adiante, recursos abundantes de tipo lúdico, de tipo didáctico, de tipo formativo, ou seja, non? E nesas enquisas, Enrique, que estades a facer, que elaborachedes en Santiago, que indican os datos, as respostas das familias? Estamos traballando aínda nos datos, como dixo antes a alcaldesa, a nosa idea é presentalos antes de setembro, pero realmente só cho podo dicir que tivemos unha participación enorme que nos desbordou completamente, porque nos calculamos a participación na enquisa é voluntaria. Por tanto, bueno, fixemos un cálculo que nos teríamos con 3.000 respostas de familias estaban por satisfeitos, e temos 6.000. De feito, isto foi o que nos retrasou porque atopámonos co dobre de datos para analizar do que esperábamos. Entón, o que sinalaba antes a presidenta do Consello, nós o que detectamos é que hai unha demanda de galego na sociedade, que hai unha demanda. É verdade que non todo o mundo quere tanto, vale? Pero sí que é verdade tamén que a xente quere moito máis do que parece. En todo caso, hai unha demanda moi superior á oferta. Hai unha demanda de galego por parte das familias que é moi superior á oferta que se está dando da lingua en todos estes aspectos. No aspecto da lingua da docencia, dos recursos didácticos, de todas as actividades que falabades antes do deporte, de todas as actividades formativas que non están dentro das aulas e que son importantísimas. Escolas de música, de axedrez, campamentos de verán. É dicir, hoxe a rapazada bota moitísimas horas da súa vida en todo ese tipo de actividades que están nos centros educativos ou alrededor dos centros educativos. E aquí hai simplemente unha ausencia de política. Ausencia. Sí, porque non só é o que te dicías... Non se fai nada. Enrique, non só é nas clases, te decías, nas actividades extraescolares, quen controla, non? En que idioma se dan esas clases? Aí tampouco hai un control. É que de aí deriva da falta de compromiso que hai e da falta de legislación por parte de quen nos goberna, porque isto é premeditado, o sea, que ti non teñas un control sobre as actividades complementarias no centro educativo que se deberán impartir en galego ou as actividades extraescolares que deberán de ser... O propio comedor. Exacto, o propio comedor, que non se debe de entender o comedor escolar como únicamente como un elemento de conciliación, é un elemento educador, unha función educadora o comedor escolar. Entón, neses ámbitos é onde ten que ser uso obrigatorio do galego, porque, como ben apuntaba Gorka, o castelán xa o aprendemos porque o castelán xa está instaurado. Outros idiomas, o inglés, o francés, outros idiomas, tes unha libre elección do idioma. Donde non tes unha libre elección é da lingua galega. Do galego non tes unha libre elección porque non tes acceso a recursos. No momento que dende a TVG, por exemplo, non hai oferta para a rapazada, entón, iso non interesa. O sea, a rapazada de hoxe non coñece a TVG, porque non ten que coñecela, pero a rapazada de hoxe coñece o Oliver Laxe e coñece Tensugueiras. Entón, si vamos por aí, e se vemos que interesa e que iso gusta, entón, por que non se fai no ensino? Por que se lle transmite ás familias que o galego non serve para nada? O galego serve como serven as outras linguas e, ademais, non ten por que non serve. O galego é unha identidade dun pobo. Entón, a ser unha identidade dun pobo, non temos que cuestionarnos se serve ou se non serve. Vamos a seguir o debate agora por aquí, pero antes, por pechar o anterior, sí que quería preguntarlle a presidenta do Consello da Cultura Galega, decreto do plurilingüismo, todo o mundo se posicionou, tendo o Consello da Cultura Galega, tamén credes que se ten que derogar ese decreto do plurilingüismo? Bueno, nós xa nos pronunciamos sobre o decreto de plurilingüismo con toda a rotundidade no ano 10,
infelizmente tiñamos razón en todo o que prevemos que podería pasar, non? A ver, eu creo que aquí hai un problema, volvendo outra vez ao ensino, nós sempre decimos non hai que poñer todas as responsabilidades no campo do ensino, pero o feito é que o ámbito educativo é fundamental. Eu creo que cando iniciamos aquel proceso no inicio da autonomía e se escolleu este modelo para o ensino, entre outros varios modelos que se podían escoller e que están ensayados noutros lugares, Euskadi é un, pero podían ser outros lugares do mundo, escollemos un que parecía que podía funcionar e claramente, o mellor non escollemos o millor, hai que repensar iso, cal é o modelo, e hai que repensarlo con honestidade e tamén cunha base científica, porque hai especialistas que poden botar moita luz para analizar a situación e para ver cal pode ser a saída. Pero sobre aquel modelo que logo se revelou que non era tan eficiente como pensábamos no inicio, houve políticas públicas que foron aínda agravando a situación. Está o decreto de plurilingüismo, que claramente non é eficaz, vai en contra do que se pretendía. Está a desgaleguización que nos din continuamente en todos os foros da etapa de 0 a 3 anos. O sea, aquelas galiñas azuis non son as galiñas azuis actuais. E a outra rede de escolas públicas para esa idade, pois tampouco están galeguizadas. Quero dicir que se ti na etapa inicial de 0 a 3 anos xa empezas o proceso de desgaleguización, non hai que asombrarse de que despois nas edades de 5 a 14 anos estean xa desgaleguizados no inicio. Non polas familias, porque coincido con Maica, que tamén todas as familias nos din, entran falando galego no ámbito educativo e xa falando castelán. Eu vivino cos meus propios fillos, non? Quer dicir, todos o vivimos. É algo, negar iso é negar unha evidencia, é non querer ver a realidade. Pero está tamén, por que non hai ningún tipo de control sobre as actividades extraescolares? Eu estou de acordo con Maica no que di, e dínolo todo o mundo, continuamente, cada vez que facemos algún foro. Cando facemos informes sobre a presenza do galego na cultura, todas as familias nos demandan que ten que haber máis cinema, teatro, audiovisual, xogos, etc., do que hai en galego. Entón, se preguntade a alguén que estea nun centro de FP, cales son os materiais que teñen para o ensino, a nomenclatura, de todas as materias técnicas que eles ensinan. Hai unha deixadez de responsabilidades por parte de quen ten a acción de goberno. Sí, e despois o que se está tentando transmitir, que é unha mentira, unha absoluta mentira, é culpar dentro dos centros de ensino e dentro das propias familias ao alumnado que chega de fora, non? Ou a rapazada que chega de fora, que son como os culpables de que se fale castelán porque non entenden o galego. Quen chega de fora, maioritariamente non entende o galego nin entende o castelán. Entón, ten que adaptarse a unha situación e adaptase, é o alumnado que se adapta, que se está adaptando. E seguramente o que menos protesta, porque é moi consciente de que lle vai a ser beneficioso pois falar o galego, que o castelán, e como falamos, xa está instaurado en todos os ámbitos. Entonces, vaise adaptar, son os que menos protestan, e quen máis a disgusto está con que se fale galego nos centros educativos, pois é a propia xente daqui, como apuntaba Enrique, pois ao mellor, pois un pouco derivado de que nacemos no franquismo, falamos castelán porque era de clase máis alta, que había que falar castelán, que se non falabas galego non servía para nada. Pero estamos volvendo un pouquiño a iso. Rosario. Quería engadir unha cousa máis, porque pasou varias veces así, cando se fala de que neste momento hai unha gran competencia lingüística, eu quería sinalar que por primeira vez aparece de maneira dramática nos datos que un 32% dos rapaces de entre 5 e 14 anos, todos escolarizados,
di non saber falar en galego. Sí, Ricardo, eu creo que eras un pouco optimista cando dixeches Sí. que a competencia da mocidade era moi elevada. Eu creo que, lamentablemente, non é. Unha, porque hai xa eses datos que nos din que hai máis rapazada non capaz de falar galego que nunca. A Pero non capaz de porcentaxe falar é galego máis non porque, elevada que nunca. non porque non o saiba. Entendo que é porque ou non atopa entornos para falalo ou... No, No, que din estamos que non falando de sabe. Que non datos ten de competencias en galego. competencia, non estamos falando de uso, datos de competencia. E logo hai moita xente que di que ten competencia en galego, en fin, digamos daquela maneira. E eu tamén quería, ao fío do que dixo Gorka, outro tema que me pareceu moi importante, alegreime moito oír a alcaldesa antes, unha reflexión que eu creo que non se fixo ben aquí, que é a necesidade de modelos e de actividades e de programas distintos adaptados aos distintos contextos. A idea de que temos un único modelo para toda Galicia, eso non funciona, porque hoxe Galicia é un país que, desde o punto de vista lingüístico, é moi diverso. E non podemos obter os bons resultados se aplicamos a mesma medicina para todas as partes. É dicir, aquí, falabades antes das cidades, evidentemente Santiago ten unha situación mellor, que non é extraordinaria, tampouco nos enganemos. A ver, estábamos falando de que duplicaba as porcentaxes de Pontevedra, pero está por debaixo do 50%. Pero melloraba os datos con respecto a 2018. Bueno, quero dicir que é unha boa situación comparada, Claro, pero... no contexto sí, non pero está. logo, se o colocamos en todo o conxunto, é unha boa situación comparada con outras, pero non é unha situación maravillosa tampouco. No, eso está claro. Claro, pero logo, se te vas á Costa da Morte, pois, diríamos que é unha situación moito máis próximo a maravillosa, non? É dicir, que tes 90% de falantes. Entón, como vai funcionar ben un modelo que non contempla estas diferenzas? Como vas ter o mesmo modelo para a Costa da Morte? Sí, que para onde Coruña ou para a Vigo. rapazada fala galego, vai da súa casa falando galego e volve á súa casa falando galego, porque no centro tamén se fala galego, con a Coruña ou Vigo ou tal. Que temos que facer unha reflexión sobre isto que me parece moi importante, porque non pode haber un modelo uniforme para todo o país que funcione. No caso vasco resolverono mediante unha vía que é unha vía de voluntariedade. Eu creo que no caso galego teríamos que darlle unha volta para adaptarlo. Non creo que debera ser só de voluntariedade, senón que debía ser máis territorial. Eu sen querer replicar os datos, obviamente, que vos sodes os expertos, e tedes analizada a situación na nosa comunidade. Eu, pola miña experiencia personal, eu teño 2 fillas que están en idade escolar, nos falamosles en galego, pero tamén vexo que fan na escola, os libros que traen, o que aprenden, e creo que as competencias tamén se adquiren. Obviamente se reforzan na casa, pero creo que tamén se poden adquirir. Creo que non se pode decir, por exemplo, comparado coa miña xeración, que as competencias lingüísticas poden ser peores que hai 15 ou 20 anos, ou que se adquiren peor. Eu creo que a situación é mellorable, por suposto. Falar dos modelos, como falaba Gorka, probablemente sexa o camiño a seguir, pero tamén quería apuntar, e eu o que vexo na miña experiencia personal e no meu entorno, é que quen quere aprender galego, quen quere adquirir competencias en galego, tamén pode facelo na escola. Gorka, ti chegas ao galego a través dun programa da Universidade de Santiago que se chama neofalantes.gal. Non exactamente, pero sí que fixen, o sea, fun parte dun dos seus, digamos, apartados que teñen aí en Instagram. A min chamaronme para facer esa entrevista, vía unha compañeira miña do curso do Celga 4, Elena, pasoulle o meu contacto para facer o vídeo. En principio foi un vídeo, despois unha entrevista tamén. Nada, é un proxecto que teñen aí montado, que está moi chulo, a verdade, para dar un pouco de visibilidade a xente que, como a min, que, bueno, tanto que vimos de fora, como que comenzan a falar galego agora, neofalantes e tal. Bueno, a verdade é que é un proxecto moi interesante. Bueno, non sei que máis dicir. O sea, non sei se tes alguna pregunta máis. No, quería, a partir da tua experiencia, preguntarlles tanto a Enrique como a Rosario que este tipo de plataformas, que ademais se moven moito en redes sociais, creo que tamén é interesante, non? Para demostrarlle ou para tratar de demostrarlle sobre todo a mocidade, que se pode falar galego e que hai quen ven de fora que non ten as competencias, porque Gorka sí que non tivo esa posibilidade porque non estudiou de pequeno en galego, e sin embargo se pode falar en galego, non? Creo que tamén é interesante. Mira, mañá temos a inauguración do curso de Galego Sin Fronteiras, o curso de verán que organiza a Academia
co Instituto da Lingua Galega da Universidade, en que temos este ano matriculados 60 e pico persoas que veñen de fora de Galicia, sobre todo de fora de España, que leva casi 40 edicións, dos que pasaron milleiros de estudantes, sobre todo estudantes universitarios, tamén profesores do mundo inteiro, falan galego. Despois de 3 cursos que botan aquí, falan galego, e como só temos 3 cursos, moitas e moitos queren recuncar, despois facer outra vez. E isto ten un efecto moi importante, que eu que facías ti referencia agora, que é o que chamamos efecto de demostración. É dicir, para a sociedade é moi importante visualizar que determinadas cousas se poden facer porque hai quen as fai e as fai ben e saen ben. E iso motiva moito. Cando ti tes un centro educativo que funciona en galego e ten bons resultados académicos, eso chama a outros centros educativos. Cando ti tes un proxecto que atrae neofalantes e que consigue que eses neofalantes se incorporen ao galego, eso é un efecto de demostración que anima moito a xente que quere falar galego, pero é tan complicado e tal. Pois mira, pódese facer. Entón, en Galicia necesitábamos moito máis recorrer a estes exemplos de efectos de demostración, de clubes de fútbol ou de baloncesto, de escolas de música, de centros educativos, de calquera tipo de iniciativa, de medios de comunicación, que din, isto pódese facer, estámoslo facendo en galego, estámoslo facendo ben e isto ten éxito. E iso a veces é máis estimulante que un decreto, que unha norma, que un... Sí, e despois iniciativas... Dime, Rosario. No, que dicía que, porque tamén me preguntabas a min, eu insistía antes, por exemplo, das actividades extraescolares, porque son espazos de socialización. É dicir, sempre estamos dicindo, non é todo o ámbito educativo, tamén a sociedade ten que implicarse. Entón, ten que haber espazos de socialización que poden ser de moi diversos tipos. Poden estar vinculados ao ámbito educativo, poden estar vinculados ao deporte, poden estar vinculados a todo tipo de lecer. Tamén os ámbitos da cultura, naturalmente, cultura entendida de maneira ampla e prácticamente todo, non? Pero tamén pode haber espazos procurados de inmersión lingüística, non? Antes Enrique falaba de campamentos e cosas deste tipo. Por que non? Se moitas familias mandan os seus fillos a Irlanda, ou a Escocia, ou a Inglaterra a facer inmersión lingüística para que falen inglés, por que non fan inmersión lingüística en galego en espazos en que realmente se socialicen con outros en galego, porque non chega cunha transmisión de xeración a xeración, que é importante, non lle imos quitar importancia a iso, pero teñen que tamén transmitir entre pares. Sí. Teñen que transmitir no patio do colexio, teñen que transmitir cando van a taekwondo, teñen que transmitir cando van á escola de música, teñen que transmitir cando van á praia. E entón, hai que crear eses espacios de socialización. Por tanto, esas plataformas son maravillosas, porque ademais, se ainda por riba hai procesos, actividades ou plataformas que permiten utilizar as novas tecnoloxías e necesidade do desplazamento presencial, ainda chegas a moita máis xente. Respecto a iso, sí que falo baixo a miña experiencia, pero sí que tamén en Euskadi sí que pasou que mudaron un pouquiño o que era a obriga de falar a lingua éuskaro a facer que os nenos e as nenas teñan, digamos, amor por a propia lingua, e sí que cando cambias eso, entendes o que significa, o significado que ten tanto para a cultura como para os cidadáns e para todas, sí que acabas xa ti mesmo falando, compartindo momentos e tal, e sí que unha maneira moito mellor despois de que teña un percorrido máis longo, que non se simplemente, o que comentaba antes con Maica tamén, fora das cámaras, que é como cando ti estás na escola e obriganche a coller un libro que por lo que non tes ningún interés, e tes que lelo e facer un resumo, calquera cousa, unha tarefa con el. Se é un libro por lo que non tes interés, vas facela a desgana. En cambio, se te deixan escoller o libro que ti queres ler e hai unha motivación, é totalmente diferente. En que espello nos miramos? No do País Vasco que decía antes Gorka, ou hai outros modelos a seguir en materia lingüística, Enrique? Creo que precisamos un modelo propio, temos unhas características específicas a nosa comunidade e, por tanto, precisamos un modelo propio, pero, como decía antes Rosario, non temos que inventar desde cero, é dicir, temos modelos a evitar, modelo irlandés, que cando un estuda o modelo irlandés se lle poñen os pelos de punta, porque se está parecendo moitísimo o que está pasando aquí, convido vos a ler sobre traballo sobre isto, e temos outros modelos dos que podemos
tirar aprendizaxes. Eu creo que para o caso galego o modelo vasco é bastante inspirador, pero evidentemente non podemos aplicalo mecánicamente. É dicir, por fortuna hai moitas experiencias xa no mundo de promoción de linguas minorizadas e situacións de contacto das que nós podemos tirar leccións. Desde o Quebec, o francés, ata o País Vasco, en moitos lugares do mundo hai situacións similares. E agora, necesitamos un modelo propio, para iso necesitamos tamén que se impulse de unha maneira moito máis seria, moito máis decidida a investigación sociolingüística e a investigación de linguas en educación. Un aspecto que está bastante descuidado, que desde logo avanzou moito menos do que teria que ter avanzado, non só por un interés puramente científico, senón precisamente por un interese aplicado de mellorar as cousas. Rosario. Sí, eu creo que hai competencias en materia de educación, porque sempre que falamos da lingua pensamos na Secretaría de Política Lingüística ou da lingua como se chama agora, pero hai competencias que son de educación directamente, é dicir, cal é o programa que ten que haber? Pois ten que haber un programa deseñado por quen ten as competencias de educación, e eu insisto, hai especialistas. O sea, nós non partimos tampouco de cero no sentido de que aquí non cae ninguén que se dedique a ámbitos como pode ser a sociolingüística, como pode ser as políticas lingüísticas, como pode ser a pedagogía, etc. etc. É dicir, temos especialistas propios no país, xente moi formada, pero tamén temos contactos co resto dos sistemas universitarios do mundo e a capacidade de poder chamar para, polo menos, entre uns e outros, dunha maneira multidisciplinar ou interdisciplinar, mellor aínda, pois poder levar adiante unha proposta pensada para este país, coñecendo, sobre todo, cal xa é unha experiencia de 40 anos que deu o resultado que deu. Decía antes, Maica, que a sociedade demanda galego. O vimos na última celebración da Real Academia Galega con esa homenaxe ás pandereiteiras que foi unha festa en toda Galicia, non? Foi unha foliada universal en toda Galicia. Creo que se esgotaron as pandeiretas en todas as tendas de música. Iso tamén indica, non, que a sociedade demanda galego e o que decíamos antes, alternativas de ocio no noso idioma. Eu creo que a sociedade demanda galego e demanda vivir o galego con alegría. Sí. A sociedade eu creo que está farta de vivir o galego como un problema, como un debate, como unha tristeza, como unha agonía. Eu creo que a sociedade quere vivir o galego como algo que enriquece, como algo que dá alegría, como algo que celebras, que é satisfacción, que é o teu, que te sintes representado, que te sintes ben con iso. E isto é o que non se transmite desde onde hai que transmitir. Desde os poderes políticos sempre se transmite un galego con peros. Necesitamos un galego sin peros. Imos a ir pechando con a última reflexión por parte de cada un de vos, pero antes de esa reflexión final, Rosario e Enrique facíades referencia a que as vosos fillos falaban, as vosas fillas falaban galego, que despois tiveron ese problema desgaleguizador, decideme que despois volveron ao galego. Si, na casa nunca deixaron de falalo, no meu caso. Tranquilizádeme, No, volven ao nunca galego. deixaron de falalo. Si que víamos que o máis sorprendente era que falaban castelán coas súas amigas, no meu caso son fillas, veciños que eran galegofalantes tamén. E que lle falaban en galego E as entre súas eles falaban fillas. castelán. E entre elas falaban castelán. Pero por sorte isto superouse. Hoxe a gran preocupación da miña filla maior é: poderei falar, os meus fillos e fillas falarán galego? Pregúntame. Eu sei, oxalá. Tens que transmitirlle, non? Rosario, sí, non? Sí, Vamos os a quedarnos con meus fillos esa... tamén na casa sempre falaron galego, nunca houve ese problema dentro da casa, pero efectivamente fora pois enfrentáronse cun ensino en que era prácticamente todo en castelán e con que, pois, a miña filla era a única da súa aula no López Ferreiro que falaba galego, que como era pequeniña decía, na miña clase ninguén sabe falar ben. Allí es que traduciu todo. Non vos digo máis, pero claro. Ela seguiu, ela impertérrita, a única galego falante da clase, non? Pero os meus netos falan todos galego con toda a normalidade desde sempre, sen ningún problema nese sentido, pero tamén dentro do ámbito educativo tiveron os seus máis e os seus menos. Sí. Vamos a ir rematando con a última reflexión por parte de cada un de vos. Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega, como enganchar a mocidade
o galego. Decía antes a alcaldesa, ficha polo galego, ese novo programa que quere lanzar o Concello de Santiago. Como enganchar a mocidade ao galego? Mira, non digo que o problema sexa fácil de solucionar, pero digo que é solucionable, porque todos os datos que temos apuntan na mesma dirección. Hai un gran afecto na mocidade polo galego. O sentimento de galeguidade, do valor do galego como lingua identitaria e o afecto que eles teñen polo galego declárano. Logo non o usan. Pero sería terrible que ocorrese o contrario. Eu creo que o valor afectivo que eles teñen polo galego e aceptalo como unha lingua que integra toda unha comunidade porque é o sinal de identidade que ven, eu creo que iso non o temos perdido. Por lo tanto, eu creo que hai que apelar a iso e hai que provocar que haxa espazos os que eles de maneira alegre, festiva, participativa poidan volver. Vamos quedarnos con esa mensaxe en positivo. Maika, o futuro do galego na escola, por onde pasa? O futuro do galego na escola pasa pola derrogación do decreto de plurilingüismo, ca adaptación ca creación dun decreto novo adaptado á realidade do país que temos, que non é o mismo, pois se decía Enrique, ser da Costa da Morte que ser de Vigo. Entón, crear sensibilidade lingüística e formación do profesorado, pero, sobre todo, sensibilidade lingüística, acceso aos recursos en galego en todas as etapas educativas e, sobre todo, que a lingua materna que sexa a lingua vehicular para a rapazada cando se inicia no inicio escolar de 0 a 3 anos, de 3 a 6 anos, que é o seu sinal de identidade e non ter esa ruptura tan drástica que pode haber e apreciar a lingua galega como sinal de identidade, como sinal dun pobo, e non cuestionar a lingua galega, non cuestionar o galego como se é útil ou non é útil, que é tremendamente útil. Non sei se daría para outro día de debate. Podemos seguir. Outro día seguimos, seguro que sí. Moitísimas gracias, Maika. Gorka, por que animarías a alguén que nos está vendo agora a través do streaming de Radio Galicia a seguir o teu exemplo, a convertirse nun neofalante? Bueno, xa o comentei ao principio. Ao final, se ti queres ser parte de unha comunidade ou de un pobo, neste caso, facer unha inmersión na cultura é importantísimo. Tanto pode ser cas foliadas que comentábamos antes, co baile galego e tal, como tamén, evidentemente, ca lingua. E aparte, bueno, por a miña parte non tive ningún problema con ninguén, sempre me acolleron moi ben, non mordedes a ninguén e sempre animades, eu pola miña experiencia, animades a xente que ven de fora a aprender a lingua. Enrique, o futuro do galego, o galego ten futuro a pesar dos galegos? O galego ten futuro grazas aos galegos e as galegas. O galego ten futuro porque aínda na sociedade galega a adhesión á lingua é amplamente maioritaria, porque, como dixemos antes, a demanda de galego é moito maior que a oferta de galego, e o que temos é que conseguir satisfacer esa demanda e demostrar que, se queremos, podemos facelo. Quedome ademais con esa mensaxe optimista que temos que vivir o galego con alegría. Efectivamente. Pois así pechamos esta mesa. Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia Galega. Gorka, vou a volver a decir, e o vou a decir ben, que o teño por aquí. Gorka aquí o teño. Gorka Arejo La Leiva. Arejo La Leiva, perfecto. Fenomenal. Moitísimas gracias, Gorka, por estar con nós e gracias tamén por falarnos a lingua. Damos as gracias tamén a Maika Cacheiro, responsable de AMPAs Galegas na Costa da Morte, que estivo con nós, e a Rosario Álvarez, a presidenta do Consello da Cultura Galega. Así poñemos peche a esta mesa na que analizamos cal é a situación do noso idioma a día de hoxe e, sobre todo, que medidas se poden adoptar para mellorarlo de cara ao futuro. De Galicia, o verdor? O clima, é verdade. O clima. A xente, a súa xente. O sentido do humor, a retranca. A comida. A comida. A comida. O queiso. O peixe. O magosto. Gosto.
Pero hai outro tesouro que ás veces parece que preferides agochar. A lingua, para poder ler os vosos libros, entender as vosas cancións. A lingua, porque ya quero transmitir a miña filla. A lingua, porque o voso xeito de ser está na lingua. A vosa lingua é o voso maior tesouro. Compartídeo! Seguimos esta mañá nesta edición especial de Conversa na que falamos sobre o presente e o futuro do idioma galego. Unha lingua viva é unha lingua que se fala, é aquela que se utiliza en todos os ámbitos, na esfera privada, na esfera pública, no noso tempo de ocio, falábamos antes esa necesaria alternativa de ocio en galego, e aí as administracións tamén xogan un papel fundamental fomentando propostas para darlle un maior pulo ao idioma. Por exemplo, no ámbito do deporte. Avanzábanos antes a alcaldesa esa iniciativa da que imos falar tamén nos vindeiros minutos, Ficha polo Galego, esa iniciativa para fomentar o uso do galego no deporte de base compostelán. Abrimos a seguinte mesa, está connosco Pilar Lueiro, que é a concelleira de Deportes do Concello de Santiago. Que tal, concelleira? Bo día. No Concello de Santiago tamén se impulsan iniciativas para promover o uso do galego en diferentes ámbitos. Hoxe falamos dese Ficha polo Galego, esa iniciativa coa que pretendedes dar unha alternativa de ocio no deporte en galego na nosa cidade. Efectivamente, disto poderás falar máis polo mío despois, Marta, pero poucas actividades hai como festas e deportes que sexan normalizadores, actividades normalizadoras. Aí creo que é un ámbito no que temos moito por traballar e moito que gañar, e aí esperamos que a campaña Ficha polo Galego dé os resultados que nos esperamos. Sí, isto recollo o guante do que nos decía antes o presidente da Real Academia Galega, que hai que vivir o galego con alegría, non? Efectivamente, eu creo que sempre que sean reforzos positivos, que o uso da lingua galega estea en ámbitos de ocio, de lecer, no que a xente o pasa ben, sempre vai ser un plus para a lingua galega. Claro, ademais nun ámbito como é o deporte, equipos de fútbol, de básquet, de rugby, deportes de base nos que debe imperar o compañeirismo. Nese ámbito, se se fala galego, é máis sinxelo afianzalo como lengua vehicular. Sí. Mira, poucas actividades crean símbolos e vínculos tan fortes de sentimento de orgullo como é o dun éxito deportivo. Entón, digo rápido porque, por exemplo, un campeonato de atletismo que dura unha semana, esa bueno, agora non sai o nome desta rapaza de Ribeira. Ana Peleteiro, perdón. Falando galego, todo o mundo nos fai sentir orgullosos. Cando hai vemos hai unha final a 4 que nos gustaría que rematase ben, que chegara ela como este ano, e vemos que os nosos referentes, que son deportistas e entrenadores, usan o galego, é sempre un reforzo positivo. É unha anécdota nada máis, nun vídeo que vi nun homenaxe que se fixo a Moncho, o exentrenador do Obradoiro, que leva pouquísimos meses en Girona e facía as entrevistas e as reportaxes en catalán. A min fíxome sentir super orgullosa dun veciño de aquí que sí que se adaptou ao territorio no que estaba. E ademais un respeto, non? O lugar no que estás. Efectivamente, que decía antes Gorka. Está tamén con nós, imos abrindo mesa, están hoxe con nós, imos a coñecer o resto de persoas que nos acompañan esta mañá. Facía referencia antes a ela, concelleira, está Marta Besada, técnica municipal de Lingua do Concello. Que tal, Marta? Moi bo día. Bo día. Adrián Dios, que é o presidente e adestrador do Club de Base de Baloncesto de Fontiñas. Hola, Adrián. Que tal? Bo día. Bo día, Adrián. E tamén Xavi Vidal, que é xogador de rugby e impulsor do proxecto Tuxeleires de rugby inclusivo, do que despois falaremos. Que tal, Xavi? Bos días, grazas, sí. Bo día. Imos a falar nos vindeiros minutos de lingua, de deporte inclusivo. Quería comezar contigo, Marta, porque xa introducíamos o tema coa alcaldesa antes e tamén coa concelleira, para que nos contes algo máis desa campaña na que estades a traballar dende o Concello, Ficha polo Galego. Como vades a fichar polo galego? A ver, contar. Podo contarvos as cousas que se poden contar por agora.
Vaise basear en unha campaña de sensibilización lingüística. Estamos agardando polos datos que está elaborando a Real Academia Galega, que está recollendo coas enquisas do mapa sociolingüístico escolar, pero pódese ir avanzando en campaña de sensibilización. Isto quere dicir visibilizar referentes que sempre son exemplos que podemos seguir, captar entidades e persoas que se dedican ao deporte e que son afeccionados tamén cara a un compromiso, unha declaración. Aínda está elaborándose ese documento para ser o máis inclusivo posible. E como ides a facer eso, Marta? Como ides a tratar de convencer a esas asociacións deportivas para que se animen a falar en galego e a falarlles en galego pois aos xogadores, a utilizar o galego no seu día a día, nos adestramentos, a hora de facer a convocatoria, os partidos? Dándolles ferramentas para reflexionar sobre o uso, que moitas veces non se usa porque é o cómodo, porque a inercia nos leva o que se fai no día a día. Xogo en castelán, no deporte tamén. Con respecto, por exemplo, a monitoraxe, que é un elemento difícil de captar, porque son persoas que traballan momentáneamente niso e teñen outros traballos e son difíciles de tocar nese sentido, intentar facer que vexan que son referentes para a rapazada tamén. Claro. Ese tipo de accións. Tamén é moi importante a colaboración interdepartamental e interinstitucional, que xa o estamos facendo coa Real Academia, interdepartamental porque o Departamento de Deportes, todos os que prensa, todos os que tocan un pouco o tema deportivo. E cando entrará en vigor esta campaña? A alcaldesa decía que a partir de outubro. En outubro, sí. Estamos facendo os contactos por agora. Temos a planificación máis ou menos andando, pero fai falta tempo porque, baséase en iso, na elaboración do compromiso, onde se van tocar as entidades que intentaremos que se adiran, haberá unha pequena representación de inicio e despois poderánse ir aderindo ao longo do tempo. E despois haberá 10 pezas audiovisuais con referentes con diferentes formatos tamén e con referentes de diferentes tipos de axentes deportivos, adestradores, deportistas, de xa todo un nos decías, pouco. Marta, que podes contar ata onde podes contar. Que referentes? Podes nos dar algún nome? Non, aínda non. Aínda non. Iso non. Falábamos da situación na que está o galego no deporte. Temos con nós a dúas persoas que ademais nos poden axudar a comprobalo. Adrián, en que situación se atopa o galego no deporte na nosa cidade? Pois é unha boa pregunta e creo que a primeira reflexión é que é preocupante, no sentido de que notas que o grau de utilización do galego é moi baixo e probablemente incluso se reduce co paso do tempo. Entón, digamos que o punto de partida é esa idea de que a utilización xeral do galego é baixa. De feito, unha batalliña persoal, fun árbitro de baloncesto tamén fai anos, e ao rematar un partido, un xogador de Allariz, 16 anos, veume a dar a man e díxome parabéns por arbitrar en galego. E eu sentíme como moi orgulloso no momento e despois cando iba para casa decía, ostra, no, pero si isto realmente o que significa que a cousa está moi mal, porque hasta o punto de que un rapaz de 16 anos lle sorprenda tanto que un árbitro arbitre en galego, quere decir que os espazos que ocupa o galego no deporte son pequeniños. E iso ven moi ligado ao que se falaba tamén na mesa anterior, que sobre todo a xente máis nova, pois xa utiliza o galego de forma habitual en moi poucas cantidades, digamos. E nos equipos que eu adestro, este ano fui un adestrador dun equipo de nenas de 10 e 11 anos, e ao comezo de temporada ningunha das 13 rapazas falaba en galego. Ao rematar a temporada 3 xa o falaban, o que quere decir que o deporte precisamente sirve no medio e longo prazo para que se dea ese paso, porque moitas veces eu creo que a visión do galego entre persoas que falan castelán é superpositiva. E as familias, moitas delas en castelán, dinche que ben que se adestre en galego.
Entón, precisamente, o que temos é que conseguir intentar dar ese paso a través do deporte, que é un espazo lúdico e que reforza, digamos, comportamentos lingüísticos desde unha perspectiva moi optimista, pois simplemente normalice que o galego tamén se pode utilizar pois para pitar dobles ou para marcar unha tripla. Claro. Xavi, ti como ves a situación? Úsase o galego, debería empregarse máis? Sí, bueno, eu veño de Euskal Herria, bueno, moi... Temos dous vascos esta mañá, E moi de acordo con todo o que dixo o compañeiro, e moi de acordo tamén, bueno, con moitas cosas que se falaron, co fío do que comentaba Adrián, pois, por exemplo, tamén cando aprendín galego, como que a xente me dá un recoñecemento, e baixo o meu paraugas, eu penso que é unha cousa que ten que ser así, que eu se vou a unha terra, pois teño que adaptarme e falar o idioma vehicular dese territorio. Xavi, contanos a túa experiencia, o teu caso. Dende cando estás en Galicia e por que decidiches falar en galego? Bueno, eu levo 7 anos. 7? Sí, nada, eu empecé aquí a estudar Educación Social e ao final pois afinqueime nun proxecto de rugby inclusivo que temos en marcha agora. Sí. E dende que chegaches xa decidiches que falabas en galego? Sí, o sea, para min é unha mostra de respeto. Eu cando estou en Euskal Herria, pois gústame poder falar en euskera, e sí que vexo que dende que estou fora e volvo e quero falar en euskera, pois en moitos contextos non é posible, porque vas a un comercio que sexa e non podes mercar en euskera, non? Nin vivir en euskera. Entón, bueno, pois sí que é unha realidade moi preocupante e, por suposto, pois baixo a miña perspectiva, pois era unha obriga ter que falar galego aquí. Concelleira, vostede aquí lle toca tamén ir a moitos partidos as fins de semana. Cal é a súa visión? Como é a realidade que te vas atopando nesos partidos? Falase menos galego do que te gustaría? Falase menos galego do que nos gustaría, pero logo tamén, como eu digo, que sempre hai que falar en positivo e reforzar o que di Xavi, non? Que reforzar a quen o usa. Aí depende moitas veces o deporte e depende o equipo. Por exemplo, eu sei que se traballa moi ben, por exemplo, cando coñecín a Xavi, o que me chamou a atención foi que veo unha reunión ao departamento que xa viñese falando en galego antes de que a interacción fose miña tamén, non? Se vas a ver o Fontiñas, o DB Fontiñas, tamén atopas un entorno moi galego falante. Se vas a ver o Compostela, un entorno moi galego falante. Se vas a ver o Obradoiro, un entorno moi galego falante. Pero hai outros clubs máis pequenos que é onde temos que traballar, onde sí custa un pouco máis. E logo era... Bueno, todo o que se falou aquí, efectivamente, estou de acordo, son actividades extraescolares con rapaces moi pecarrechiños que o seu referente é o entrenador. É como cando vas á escola, o teu referente é a profesora de infantil. E notas o cambio. Moitas veces estou ali no meu despacho de San Lázaro, que é a galería, que era de cristal, debaixo onde pon ver o boquete, están entran uns rapaces todos que veñen a entrenar atletismo dos diferentes clubs, non? Pois ás veces isto que deixo de facer o que estou facendo porque me dá moitísimo gusto estar escoitando aqueles rapaciños tan pequenos falando galego. Claro. Que logo despois as nais que esperan hai moito que dicir desas conversas que ás veces tamén poñen así pingando a concelleira, pero se poñen en castelán eu xa me dedico meu. Pero xa digo, depende do ámbito, úsase máis o do deporte, úsase máis ou menos a lingua. Claro, depende do ámbito, e iso tamén é o que hai que identificar e onde intentar impulsar esa campaña na que estades a traballar. Sí, xa digo, fan falta referentes, os deportistas igual teño máis sorte espellos. contigo, xa que Marta non me di algún dos referentes que van a formar parte da campaña. Non se pode desvelar ningún nome. Non se temos uns cantos. É fácil, é moi fácil. Sí, supoño que sí. Porque, a ver, referentes en lingua galega no deporte, hai varios, tampouco vamos, non nos custa tampouco atopar tantos. Pero que sí, que sexan espello desa rapazada, non? Sí. Adrián, Xavi, entendo que non hai dúbida, os vosos equipos van a fichar polo galego. Por suposto. Sí. De feito, xa ficharon polo galego. Ainda non sabíamos, dos por lo menos, pero sí. Igual a campaña ficha polo galego, realmente fichámola nos nosos clubes. Porque é certo que o que detectase que moitos clubes non teñen para nada animadversión ao galego. E que existan campañas como esta, realmente creo que é unha super boa nova, e parabéns ao Concello por facelo, porque realmente dannos unha excusa aos propios clubes para traballar internamente
e fomentar a utilización do galego, porque se depende exclusivamente das iniciativas individuais de persoas concienciadas co galego, o exemplo de Xavi pareceme espectacular, unha persoa que vende fora, fala galego e nun clube deportivo pois aplica isto do galego, non? Pero se só deixamos as persoas concienciadas ou xa galego falantes, estamos excluindo a boa parte de adestradores e adestradoras que falan castelán con normalidade, tampouco por animadversión, e precisamente que existan campañas que nos poidan permitir pois dar eses pasos para fomentar a normalidade do galego no deporte, eu creo que é unha boísima noticia. De feito, a nós como club vai nos servir precisamente para intentar profundizar nesa liña que creemos que é positiva para a lingua. Decíasnos, Adrián, que 3 de 13 xogadoras falan galego agora ao final da temporada. Non sei no teu caso, Xavi, como está o uso do galego entre o teu equipo? Sí, no noso caso son persoas adultas, cones en discapacidade, e a casuística tamén é que hai moita xente que ven de diferentes aldeas. Entón, sí que o uso do galego está bastante presente no que corresponde aos xogadores, pero sí que na parte dos adestradores sí que aínda queda moito por traballar. O sea, dende Tuxeleire sí que fomentamos o uso do galego e pretendemos que o seu uso sea o máximo posible, pero non obstante sí que hai perfiles de adestradores pois que a súa comodidade está en falar español. Entón, bueno, sí que hai moito por traballar ali e sobre todo un caso que é un rapaz que ten 18 anos, non? Por exemplo, non usa galego, eu entendo, polo que falei con el, que é un tema de que non é práctico, non? De que tampouco fai falta, non? Entón, un pouco penso que esta iniciativa, en xeral, a implementación do uso do galego en diferentes contornas fora do sistema educativo é moi importante pois para que se entenda que o uso do galego pois é unha vantaxe e, sobre todo, é unha prioridade, non? A hora de pois acceder a recursos ou... Escoitándovos casi diría que hai que fichar máis adestradores que a xogadores, non? Para o galego. No noso caso, sí, tamén penso que en referencia ao que decía Pilar, pois sí que ao final os adestradores son referentes. Claro. Entón, claro, pois se ti xeras de primeiras unha contorna de inmersión lingüística galega, pois a dinámica vai ser pois máis galego falante, non? Adrián, creo que ti eres profesor tamén na universidade, non? Quería aproveitar, xa que estás aquí en Económicas, pode ser, na Facultade de Económicas. Falamos moito antes, na mesa anterior, do uso do galego nos colexios e nos institutos. E que pasa na universidade? Porque na universidade sí que é verdade que o profesor ten liberdade de cátedra, pode elexir dar a clase en galego ou en castelán. Polo que percibes ti, hai maior conciencia para o uso do galego na universidade que en coles e institutos ou non? Eu non diría que sí, realmente, pero sí que a universidade creo que é un espazo moi interesante que permite a esa xente de 17, 18, 19 anos dar o salto e comezar a falar exclusivamente en galego, precisamente porque rompe o entorno no que xa está acostumado a falar en castelán. Eu dou clase na Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais, que é unha facultade relativamente castelán falante, sobre todo entre o estudantado, pero sempre ves ese perfil de persoa con concienciada co idioma, que utilizou o castelán por inercia, porque educaron en castelán, porque na escola era en castelán, o círculo de amizades era en castelán, e aproveita este momento para comezar a falar en galego. E, por exemplo, por poñer un exemplo útil, non? A universidade, a partir deste curso, é dicir, a partir do curso que entra en setembro, vai crear recoñecementos para o profesorado que dá as clases en galego. E iso é o que ia antes, cando decía que fai falta que as institucións nos permitan, nos empurren na boa dirección. Fai falta ese empuxonciño. Exacto, porque se é iniciativa individual, pois eu que son unha persoa que falo en galego e que teño un grau de conciencia sobre o tema, pois dou clase en galego con normalidade, pero é certo que realmente o importante é, bueno, e como convencemos a esa persoa castelán falante de que comece a falar en galego, porque é certo que é un esforzo mental, é complexo ese cambio de lingua, non? E precisamente aí é onde teñen que funcionar pois sistemas de incentivos que favorezan que esas persoas con unha conciencia positiva sobre o galego, pero que utilizan castelán, sexan capaces de dar o salto. Non nos vale simplemente con que o 20% de menores de 14 anos fale galego, o que queremos é comenzar a eses 80% restante de que faga ese tránsito, e por eso o perfil de adestradores e adestradoras é fundamental pola figura esa de referencia que comentaba Pilar e que ten toda a razón. Falamos, sí, por meter unha puntillita tamén, o sea, eu, por exemplo, unha cousa que me sorprendeu moito no mundo da universidade tamén foi o feito de que a xente que ten un nivel de C1 de galego yo conceden directamente co bacharelato. Claro, a min pasoume que cando empecé a falar galego a xente me decía, joder, se falas galego moito mellor que a min. E non falaba galego, igual, ou non sabía falar galego. A min, a verdade é que me chocou moito porque no modelo vasco sí que non é así. Entón, claro, temos xente con un nivel de C1 que non sabe falar galego, e que non practica galego. Dicho un C4, que acabou este ano.
Pero é unha cosa un pouco loca, a mí pareceme bastante loco. É que, de feito, eso é moi interesante, e é que comezamos a ter xeracións que eso, con unha referencia moi positiva cara ao galego, pero para as cales o galego xa casi comeza a ser unha lingua estranxeira, porque se foron educados en castelán, os seus avós e avós xa falan en castelán, e no entorno escolar escoitan maioritariamente castelán, realmente escoitan máis ou menos o mesmo inglés que galego. E a min pásame que fai uns anos como adestrador comecei a facer algúns exercicios máis de fin de adestramento e demais, onde realmente enfoco o exercicio non cara ao baloncesto, sino cara á lingua. E algúns exercicios de aprender vocabulario do corpo, que pois imagina un exercicio que tes que tocar as partes do teu corpo antes de escapar e que che collan, non? Cando digo xeonllo, vexo xente agarrando a orella. Entón, digamos que hai... Bueno, pero aí, a ver... pero que cruzanse dúas cousas. Parte da mocidade galega que ten moi pouca competencia lingüística e, ademais, unha crecente poboación migrante, que, por certo, no barrio das Fonteñas estamos encantados de recibir porque nos gusta decir que somos terra de acollida, pero que, efectivamente, tamén supoñen un reto lingüístico. O que acabas vendo é un pouco que o caso de Xavi, que falar galego non é tan difícil e se tes vontade, pois aquí tes a unha persoa vasca con unha competencia lingüística maravillosa. E, efectivamente, con unha nena de 10 anos que veu de Venezuela cando tiña 6, simplemente o feito de escoitar galego con normalidade leva a que coñeza o galego con perfección e leva pois 3-4 anos en Galiza. Entón, ser capaz de traballar nesas realidades xa non é simplemente o fomento do uso, sino o aumento de competencias, que é algo que probablemente fai 20 anos igual non era tan necesario, pero que dá a sensación de que precisamente porque hai entornos que xa son moi castelán falantes, con unha, insisto, que me parece importante, creo que a percepción sobre o galego entre os castelán falantes moi maioritariamente é super positiva. Entón, simplemente hai que dar ese empurronciño e pois neso traballamos clubs deportivos e agradecemos enormemente cando as institucións nos dan palancas para fomentar estas prácticas, claro. Deporte en galego e deporte máis igualitario, esa é outra das ambicións do seu departamento, concelleira. Sí, nos dende o ano 24, 23 chegamos, estaban lanzados xa os convenios, e o que introducimos é unha cláusula nos convenios en todos, que é que a cláusula 15 e a 16, a 15 ten que ver co galego, entón, xa que os clubs van a ter unha achega económica de fondos municipais, nós o que tamén lle pedimos é que tamén potencien e promovan o uso da lingua galega nas súas campañas, nas declaracións aos medios, en toda a papelería que poidan eles, en todas as comunicacións que poidan facer. E ao mesmo tempo, introducimos esta, tamén introducimos o da igualdade, de que participen tamén nas campañas que se fan desde o Concello, porque dicía antes Goretti, o deporte move moitísima xente e é moi importante visibilizar a lingua galega igual que visibilizamos a igualdade no deporte en todos os ámbitos. Entón, son dúas cláusulas que levan todos os convenios que parten do departamento. É complicado en ocasións sacar esa igualdade nun mundo como o deporte ou cada vez menos hai esa resistencia? Eu penso que cada vez a xente está máis concienciada. É o que dicía Adrián, o que se dicía tamén nas mesas anteriores, todo ten que ver cos afectos. O amor, fixadevos en Gorka, fixadevos en Xavi, que os fixeron vir a lingua galega, non? Entón, os afectos eu creo que é unha parte moi importante que ten moito que ver, igual que antes que dicía eu do reforzo positivo, non? As experiencias positivas, que tamén o decía Monteagudo, van a reforzar ese carácter de orgullo do noso. Decía un presidente da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, que sempre decía que para que o galego teña futuro temos que aprender a ligar en galego. Él sempre decía, en todas as entrevistas aproveitaba para decirlo, hai que aprender a facer as beiras en galego, decía, que era unha maneira de preservar o noso idioma. Din que o amor move montañas, non? Sí, pois, bueno, aquí tivemos os exemplos, non? É útil para o galego. Sí, bueno, sobre deporte inclusivo, preguntemos os que saben, temos aquí a un experto, non? Como é Xavi, con esa iniciativa de Tuxeleiras. Tuxeleires, sí. Tuxeleiras. Contanos, Xavi, en que consiste, cando xurdiu esta idea, como xurdiu? Bueno, isto xurdiu no ano 2022, dun grupo de persoas que estábamos noutra entidade deportiva de rugby, e traballamos moito con sistema de valores, pois enseñanza a través do deporte, pois da toma de decisión, sobre todo, bueno, moitas outras cosas, pero moi enfocadas a nivel social, non? Xurdiu a posibilidade de facer unha actividade con colectivo de discapacidade, saiu super ben, e decidimos pois empezar esta dinámica, esta iniciativa, non? Tuxeleires, e nada, a idea é pois que persoas adultas con esa discapacidade practiquen o rugby nun entorno igualitario, homes e mulleres, nun entorno sobre todo inclusivo. Bueno, pois empezou todo como
un pequeño xogo casi, pois xa levamos 3 anos, este ano casi 40 fichas, pois moi ben, a verdade que moi contentos. Esta sería un pouco o resumo. Estáse consolidando, non? Porque eu cando cheguei a Compostela non se falaba nada de rugby e agora, pois nos últimos anos sí que é verdade, non? Que hai pois máis presencia deste deporte que tradicionalmente e de maneira errónea se ten non? A idea de que é un deporte máis con máis dureza ou que só poden practicar homes e que esa barreira está se rompendo, non? Sí, totalmente. De feito tamén o noso caso, bueno, que é unha realidade o tema do rugby inclusivo pois moi extendida en España, no Estado español, é unha cosa moi rara, porque ao final o rugby é moi minoritario, o deporte inclusivo tamén. Entón, como que se xerou aquí un punto de conexión de moito interese, non? Penso que os valores do rugby pois encaixan moi ben coa inclusión das persoas, ¿no? Porque é un deporte que de por sí mesmo pois integra persoas con diferentes corpos, ¿no? E diferentes capacidades. Entón, bueno, pois como en esta idea e coa parte social do deporte, pois encaixou moi ben coa discapacidade e co deporte inclusivo, que de feito non había, ata fai pouco en Santiago, pois eran moi poucas iniciativas de deporte inclusivo de xeito real. O que había eran propostas para persoas con discapacidade, pero un pouco, baixo o meu parecer, e da xente coa que traballo, pois un pouco segregatorias, non? De levar a xente con discapacidade a outras contornas diferentes para facer deporte entre eles. Entón, bueno, baixo o noso parecer, pois ten que ser un deporte inclusivo real, onde hai diferentes capacidades e realidades, non? Bueno, e se me permites, sí, claro. O rugby ten un terceiro tempo que debía de recollerse en todos os deportes, que é unha área fantástica para socializar, unha área de alegría para o uso da lingua galega. Entón, todos os deportes, Adrián vai non metendo aí, que todos os deportes debían ter un terceiro tempo. Bueno, Adrián, o que fai é aprenderlle esas partes do corpo en galego, non? Nese terceiro tempo. Sí, pero podería levarme despois as rapazas de 10 anos a tomarnos unhas cañas, sería algo raro. Sería raro. Pero despois non empregamos alcohol, Pois mellor incluso, sí. Aí tamén hai cosas. Con Coca-Cola se pode hacer un tercer tiempo tamén. Sí, no, pero bebeidas con azúcar tampouco nos acaban de gustar. Entón, o terceiro tempo vai ser con froita e auga. Con froita e auga. Limonadas, con un pouco de azúcar. Saudable. No baloncesto hai máis camiño andado, quizá que noutros deportes, por exemplo, pensando no fútbol, aínda que se ten avanzado tamén moito, agora no rugby que falábamos con Xavi, no baloncesto xa dende hai máis tempo, si que se traballou ou se fomentou ese deporte en igualdade. Sí, é que eu creo que o baloncesto ten esa tradición de práctica feminina un pouco de feito, dunha forma un pouco negativa, non? Porque como as nenas non podían xogar a fútbol, pois acabaron xogando a baloncesto, o cal reforza a idea de baloncesto feminino. A lectura xeral é a situación do baloncesto feminino é peor que a do baloncesto masculino, sen dúbida, e hai moitísimo que camiñar, pero é certo que é un deporte no que está moi normalizado a práctica por parte das mulleres e é unha alegría. De feito, nós no Club de Baloncesto levamos anos intentando ter dúas estructuras masculina e femenina en igualdade de condicións. Este ano conseguimos que o 43% das nosas fichas sexan de mulleres, que non é suficiente, pero queremos ir nesa dirección, porque ao final o que detecta son dúas cousas, que as rapazas fan menos deporte que os rapaces, e iso non ten ningún tipo de sentido, é negativo desde o punto de vista de desenvolvemento psicomotriz, de socialización, etc. E o que tamén nos preocupa moito é que hai un grau de abandono na adolescencia moito maior en rapazas que en rapaces. Entón, ese perfil de rapaza de 14, 15 anos que abandona o deporte é un problema no cal temos que camiñar e temos que reflexionar sobre como socialmente unha rapaza de 15 anos entende que estudar é moi importante e pode deixar o deporte, pero un rapaz de 15 anos entende que pode seguir facendo deporte e estudar. E iso precisamente un pouco en base a como se socializan as rapazas e algo que teríamos que intentar transformar, non? O deporte é algo positivo que acompaña a vida escolar, tanto de nenos como de nenas, e hai que fomentar que se reforcen entre elas. Imos a ir rematando, pero antes de pedirvos unha última reflexión a cada un, sí que quería recoller o guante da mesa anterior que se falou aquí da necesidade de que as actividades extraescolares nos colexios fosen tamén en galego, que non hai un control sobre iso. Nese sentido, conselleira, non sei se dende o Concello de Santiago se pode facer algo nesa dirección para fomentar o uso do idioma galego nas actividades extraescolares. Sí, a ver, unha das actividades, un dos motivos tamén desta campaña é que o deporte ten unha actividade extraescolar. Introducilo nas actividades. O control que podamos ter desde as nosas competencias, que tampouco é máis que precisamente fomentar e potenciar o uso do galego. Esa idea que se plasmou na mesa anterior, Marta, debería recollerse tamén por parte do vosso departamento, non? Do Departamento de Lingua do Concello, e intentar
comprobar se isto é así, como se falou na mesa anterior, porque, bueno, falaba unha representante das AMPAs da Costa da Morte, que xa se falou que se fala moitísimo máis en galego que en outros puntos de Galicia. Pero se quen está directamente implicado, non, na educación dos nosos fillos, nesa organización das actividades extraescolares, detecta que hai ese problema, debería tamén analizarse e buscar alternativas. As actividades extraescolares forman parte do que se ofrece por parte tanto das AMPAs como do Concello e como da Consellería. Entendo que aí debería intervir todas as administracións. Todas as partes implicadas. Todas as partes implicadas. Bueno, pois nada, será un asunto no que teremos que seguir insistindo, porque sí que é certo que si pretendemos, ¿no?, que as nosas crianzas podan ter ocio en galego, que está moi ben que podan ver unha serie de televisión ou ler un libro ou escutar unha canción, pero tamén que cando practican unha actividade extraescolar tamén o podan facer en galego e que este garantizado un que poda ser así. Un exemplo témolo en Ames. Ames está desenvolvendo o modo galego moi acorde co que se ofrece no tema extraescolar. Fan uns cadernos sobre o uso do galego, pasando monitorado, porque, como vos comentaba antes, son persoas difíciles de achegar a unha reunión ou a calquera actividade, porque o tempo que lle dedican a esa actividade está para iso e despois teñen normalmente outras actividades fora destes horarios, entón vaiselles achegando, hai que achegarse a eles por varias vías, polas a vía sensibilización, que é o que estamos intentando agora, e despois pola vía acción, que será o paso seguinte, cando xa vexamos como está realmente a cousa. En Ames están o facendo, co modo galego, e unha das accións que fan é pasardes un caderniño sobre o uso do galego que lles axuda tamén a reflexionar e a tirar do carro, porque moitas veces o que falta é reflexión. Non falta competencia, moitas das veces, outras sí, falta pensar en por que non en galego e por que eu son referente para esta rapazada o que suporía facer. Sería interesante implantar aquí en Santiago ese modo galego activado. Entendo que será o seguinte paso os resultados do mapa. Concelleira, quedanlle aí os deberes pendentes. A ver, eu teño que dicir unha cosa, eu que sempre penso que o galego, dicía antes Maica, non é que sexa útil, é moi útil, o galego sempre suma, nunca resta, e entón, cantas máis linguas saibamos e teñamos dominio, mellor, e o galego é unha delas. Se me permites unha anécdota, outro día lía nun xornal íntegro en lingua galega, como é o Nos Diario, que non recibe axudas públicas ningunhas, unha entrevista a unha persoa que foi retida agora cando foi o bombardeo de Irán, un galego que foi retido ali, non sabía nin a lingua local, non tiña dominio nin o inglés. Resulta que puido facer a declaración e puido sair do país grazas a unha conversa que lle permitiron unha chamada que foi en lingua galega e unha persoa que estaba ali sabía portugués. Entón, a raíz diso, puido facer os trámites para volver para Galiza. Entón, o galego acheganos a 265 millóns de falantes grazas ao portugués. Entón, que é un plus, que usemos, que en todas partes do mundo vamos a topar a unha persoa, a un galego, unha persona que nos entenda. E máis que unha riqueza, que é algo que temos nós, que non teñen outros habitantes de sentimento de orgullo. España, efectivamente. Imos rematando, imos facelo, pido vos os 4 un exercicio de imaginación. Se pensamos na Compostela de 2030, tampouco, bueno, son 5 anos, tampouco... será unha Compostela cun deporte máis galego e máis igualitario, Adrián? Sí, eu estou convencido de que sí. O optimismo eu creo que é revolucionario nos tempos que corren e, sen dúbida, esa é a dirección correcta de cara onde temos que traballar e estou convencido de que se darán pasos para o fomento da lingua como xa se ven facendo e desde o punto de vista tanto da inclusión e da integración penso que tamén están surtindo proxectos que dende logo vale a pena seguir e vale a pena apoiar. Xavi? Sí, baixo me parecer hai unha moi boa acollida, no, das propostas galegofalantes, polo tanto, pois, se hai colaboración coa administración pública e interese real das entidades, pois penso que é moi posible, e que hai posibilidades, sí. Marta.
Eu confío en que se vaya camiñando cara a ese sentimento de identidade, de superación no deporte, todo vinculado da cohesión social, vinculado ao uso da lingua. Intentamos traballar niso e seguiránse dando pasos, entendo que desde o Concello. Concelleira? Eu sou moi optimista, imos a facer unha campaña na que vamos a dotar de ferramentas os clubs daqui da cidade e penso que todo é ir para arriba e que teremos unha cidade moito máis pro lingua galega e con moito máis uso da lingua galega. Pois así pechamos. Pilar Lueiro, Concelleira de Deportes, gracias por acompañarnos esta mañá. Xavi Vidal, xogador de rugby e impulsor do proxecto Tuxeleires, moitísimas gracias por estar connosco tamén. Adrián Drios, presidente e adestrador do Clube de Base Baloncesto de Fontiñas, gracias tamén. E Marta Besada, técnica municipal de lingua, gracias. Gracias aos 4 por participar neste conversa. Gracias. Gracias. Pois con esa mirada máis optimista queremos ir pechando esta edición de Conversa na que nos vai quedando claro que o galego sí ten futuro na nosa comunidade, o futuro que nós lle queremos e lle podemos dar. E falaba dunha mirada en positivo porque nas diferentes mesas que tivemos esta mañá, nas que fomos falando da situación do noso idioma, na que se atopa agora e na que debe camiñar de cara ao futuro, quedome con ese optimismo do que falaba agora a concelleira Pilar Lueiro, tamén desa reflexión que facían tanto o presidente da Real Academia Galega como a presidenta do Consello da Cultura Galega, que nos decían que hai que vivir o galego con alegría, pero para iso temos que ter ferramentas e espazos donde falar galego e donde vivir en galego. E por iso tamén creo que é interesante iniciativas que están traballando en potenciar o uso do galego nas novas tecnoloxías, poñendo a mirada no que está por chegar e no que xa temos nas nosas vidas, como é, por exemplo, a inteligencia artificial, que está cada vez máis presente no noso día a día. A inteligencia artificial que chegou para revolucionar o noso día a día, a nosa vida, con plataformas como Copilot de Microsoft ou, como por exemplo, ChatGPT. E nese contexto queremos falar hoxe dun proxecto, que é o proxecto NOS, un proxecto inédito en Galicia, que permite, de feito, xerar recursos digitais e lingüísticos os precisos para facilitar o desenvolvemento de aplicacións baseadas na inteligencia artificial, por exemplo, os asistentes de voz. E ese proxecto NOS conta co aval do CITIUS, que dirixes en Embarro, e no que participan, entre outros, Pablo Gamallo, que é investigador do CITIUS e principal responsable do desenvolvemento dos modelos IA Carballo. Que tal, Pablo? Moi bo día. Bo día. Moitísimas grazas por estar connosco tamén hoxe para pechar estas xornadas nas que estivemos analizando a situación do galego na nosa comunidade. Que é o proxecto NOS? Ben, bueno, o proxecto NOS, xa fixeste unha boa introdución, é un proxecto que ten como objetivo colocar o galego ao par das linguas que están sendo as principais linguas de transmisión polos modelos de linguaxe, é dicir, que están dentro do que sería a era tecnolóxica, colocar o galego a ese nivel o máis rápido que se poda, porque, nestes momentos estamos aínda bastante atrás e o que é estar dentro do que sería o topo das linguas, das linguas tecnolóxicas, nos permitirá pensar que o galego ten futuro ou non, porque estar aí ou non é realmente existir ou non existir no futuro. Claro, que o galego terá futuro si está tamén neste ámbito, non? Efectivamente, como na escrita. A escrita, non sabemos que as linguas sen escrita, desgraciadamente, que son moitas, teñen poucas décadas de existencia, xa décadas, estamos falando, en décadas. O mesmo vai pasar coas novas tecnoloxías, que non este ali tamén vai desaparecer. Home, non é 100% seguro, porque a mí non me gusta tampouco ir de gurú, nin de agoreiro, pero... Sí, de agoreiro, efectivamente, mas é algo que é evidente. Só quería tamén comentar unha cousiña con respecto á presentación do proxecto, e que o proxecto está sendo liderado pola Universidade de Santiago de Compostela, é un proxecto da Xunta de Galicia tamén, e dentro da Universidade de Santiago somos o CITIUS, por un lado, mas tamén o ILGA, o Instituto Galego da Lingua, o Instituto da Lingua Galega, que tamén colabora no proxecto, concretamente na parte de voz, sobre todo na parte de texto. Pablo, que aínda queda moito camiño por recorrer, non? Que falta moito deste proxecto. En que punto estades?
Pois depende de cal se esa perspectiva. Nos, bueno, como se toca ser moi optimista, nos... Sí, vamos a selo, vamos a selo. Nos traballamos, sobre todo na parte de texto, traballamos desde unha perspectiva, desde unha estrategia de que o galego está nun diasistema máis amplo, é algo que comentou antes tamén a concelleira de Deportes, que era Marta Loureiro. Estamos nun diasistema máis amplo que o galego-portugués. Por lo tanto, nos partimos xa de ferramentas, de recursos, non só dentro da nosa variante galega, sino de toda a variante lusófona. E aí hai un mundo. Entón, partindo de aí, que xa estamos traballando niso, estamos traballando con corpus, é dicir, con textos paralelos que veñen do portugués caro inglés, do portugués caro español, e nos aproveitámolos para galeguizalos e facer así tamén, pois, vamos a decir, datos, corpus que nos permiten traducir máis facilmente para o galego grazas a iso, cousa que xa facía Google hai máis de 10 anos. O sea, este tipo de estrategias que son as de colocar o galego dentro do mundo lusófono, é algo que xa se fai desde hai moito tempo e por corporacións, estas corporacións fechadas, que son as norteamericanas, xa sabían do valor que ten o galego dentro desta comunidade. E nós estamos aproveitando iso para axilizar o proceso de termos máis recursos de calidade grazas á presenza do portugués. Explícame unha cuestión. Pablo, que son os modelos IA Carballo? Dos que ti es responsable. Sí, bueno, traballamos en modelos IA Carballo, que son modelos xerativos, e despois os modelos de traducción tamén. Ainda que, bueno, sí, por ahora están separados, pero estamos traballando nos dous. Vale, os IA Carballo, pois son modelos, é unha familia de modelos, de feito, que se construen a partir de modelos multilingües que xa existentes, libres, todo isto son tamén, isto é moi importante, tamén, todo o que facemos é sempre código aberto, é libre para que as empresas, e xa estamos tamén seguros de que as grandes corporacións están usando os nosos recursos, porque eu creo que estáse mellorando de unha forma moi significativa o galego nos diferentes modelos que estades a usar, pois tipo ChatGPT, Gemini, todos estes están mellorando moito o galego, porque pensamos que están usando os recursos que estamos dando á comunidade, isto era entre paréntesis, que os modelos Carballo son modelos xerativos que, a partir de modelos multilingües libres, como por exemplo o Lama, como por exemplo os que se están desenvolvendo dentro do proxecto Alia ou Ilenia, dos que nós tamén somos parte a nivel estatal, onde están os modelos Salamandra, os modelos Alia, nos integramos os nosos corpus de galego que, ademais de ter unha calidade lingüística determinada, bueno, que nos consideramos que é boa, teñen o noso coñecemento tamén. Tamén se trata de dar coñecementos, de saber quen é, o sea, tú lle preguntas ao mellor aos modelos agora, a un modelo que non foi adaptado á nosa realidade galega, preguntaslle, pois, eu que sei, quen é Samu, e non sabe que é, pois, un centrocampista do Compos, pero sí que sabe quen é un xogador de béisbol de Oklahoma de terceira división. Hai un anglocentrismo tamén nestes modelos moi grande. Entón, nós o que facemos é darlle un galegocentrismo a estes modelos, facelos máis galegos con coñecemento do que é noso, e alén de que poden tamén falar mellor, non? Claro, para que haxa IA en galego ten que haber ten que haber mostras de referencia dos diferentes dialectos, dos diferentes maneiras de falar en galego en diferentes puntos de Galicia. Como está ese traballo, ese proceso feito? Vale, con respecto a falas, che digo que sobre todo o Instituto da Lingua Galega que está traballando niso moi ben, está traballando na parte de como se expresa claro, para que te entenda, porque se ti lle falas, se vives na Costa da Morte e te dirixes a un altavoz inteligente, ten que identificar o que estás dicindo. Claro, bueno, eso desde o punto de vista de unha interacción fala, non escrita. Vale. Na fala, pois, está habendo agora unha recollida de voces, podedes doar a vosa voz a partir dunha plataforma que está dentro do proxecto NOS, en colaboración con
cun proxecto libre que é Common Voice, e aí pois, cada persoa pode dar a súa voz coa súa pronuncia, a pronuncia de Mazaricos, a pronuncia de Costa da Morte, a pronuncia do Grove, e entón o modelo vai aprendendo precisamente vai aprendendo todas esas variantes e, por tanto, será quen de identificalas no momento en que o recoñecedor de voz se comeza a funcionar, porque tamén hai recoñecedores de voz que se está facendo dentro do proxecto NOS. Tamén hai os sintetizadores, esa é outra cousa, que son os que falan. E aí tamén se está facendo un esforzo para que teña unha pronuncia, 7 vogais, é dicir, que teña unha pronuncia o máis galego, o máis popular posible. E aí é onde eu vexo bastantes cosas positivas con respecto a IA. A IA ten un montón de cosas horrorosas, negativas, das que podemos falar en outro momento, pero aquí estamos co tema da lingua e do galego. Pero o tema de, imagínate que, vamos ter asistentes dentro de nada. Hai xente que se os usa moito, pero, mas eu quero configurar o meu asistente que me fale, pois eso, con acento de Mazaricos, perfecto, además cun galego mermo formal, pero con acento perfecto. Eso me dis que vai ser en nada, en nada eso. Bueno, en nada non o sei. En canto, pero un pouco, sí. Un pouquiño, sí. E por iso que, pero isto conseguiremoslo se hai financiamento, que si se rompe. E hai interese, Pablo, estades atopando interese por parte das administracións? Bueno, nestes momentos o proxecto non está financiado polo Ministerio, non pola Xunta. Polo Ministerio? Non, a Xunta é un dos, vamos a decir, iniciou o proxecto, axudou a montalo, mas agora nestes momentos é o Ministerio a través de Next Generation, deses fondos que están servindo para financiar o proxecto. Pero nada máis por agora. E iso vai acabar. E credes que a Xunta vai a recapacitar? Estades traballando para que faga? Entendo que sí, non? Exactamente. Un IA en galego, en castelán, en inglés, a onde vai revolucionar as nosas vidas? Decíasme agora algo que me preocupa, porque un experto en inteligencia artificial que me dice ten moitas cousas malas a IA, tamén as ten boas. Ainda non somos conscientes, non, do que vai a cambiar as nosas vidas. Sí, eu penso que ninguén sabe, hai moito agoreiro tamén, como ti dis, mas sí que creo que se está cambiando moito. O sea, eu creo que, sobre todo na educación, o que está a mudar é brutal. Todo o que temos agora, os profesores, temos que repensar a maneira como avaliamos, a maneira como monitorizamos os estudantes, as estudantes, todo en función de precisamente esta revolución da IA. E non podemos deixala de lado, vai estar aí, non podemos deixala de lado porque sería como vivir nunha caverna. Sí, vivir nunha caverna, efectivamente. Entón, pois hai que incorporala, e aínda estamos aprendendo a incorporala. Unha etapa moi inicial, non? Totalmente inicial, porque isto foi dun día para outro, casi. Bueno, agora xa levamos 2 anos, tal vez, pero a mí revolucionou unha forma de investigar tamén. Eu estaba investigando dunha maneira, levaba 20 anos, 30 anos, xa non sei canto, facendo o procesamento, traballando dunha maneira no procesamento da linguaxe natural, porque é a miña liña de investigación, pero en pouco tempo tiven que mudar bastante a miña perspectiva e os meus tipos de proxectos. Vamos a rematar como rematamos a anterior mesa, ou no teu caso creo que vai a ser máis complicado, porque eles lles pedía un exercicio de imaginación a 5 anos como vían o deporte na cidade, si con máis ou menos galego, máis ou menos igualitario, se falamos de IA 5 anos é mundo, non? Que pode pasar de aquí a 5 anos? Quen sabe? Sí, quen sabe. É o que che comentaba antes. A min, realmente gustaríame que estes modelos Carballo e os que veñan despois, e mesmo todo lo... que os modelos... Gustaríame que tivésemos soberanía digital nese sentido. Por iso tamén é algo importante estes proxectos. O proxecto NOS e outros proxectos a nivel do Estado que están facendo o mesmo para o catalán, para o euskera, para o castelán que se está incorporando tamén. Debemos de conseguir ter soberanía digital e non depender das poucas e grandes corporacións norteamericanas que poden decidir en calquera momento
4 persoas, 5 persoas nun comité executivo dunha empresa, pois que este modelo, a partir de agora, é só para ricos ou é só para... Pois, é importante ter esa soberanía, para iso necesitamos este tipo de proxectos, software libre, e eu penso que vexo os Carballo con, xa te digo, con acento de Mazaricos, asistindo a xente de Vigo, que ten xa un acento moi españolizado, moi castellanizado, e os modelos axudando a descastellanizar o noso galego. Que pode ser unha ferramenta para... Unha ferramenta para galeguizadora. Pablo Gamallo, investigador dos sitios, moitísimas gracias por explicarnos o proxecto Nos. Graciñas por estar con nós. Bo día. Está claro que o galego ten futuro, está nas nosas mans, que ese futuro sexa máis ou menos prometedor, pero eu estou convencido que coas reflexións que aportamos esta mañá neste foro Conversa organizado pola cadena SER, ese futuro vai a ser un pouquiño mellor, un pouquiño máis prometedor e máis optimista. Moitísimas gracias pola atención e vémonos no seguinte Conversa. De Galicia, o verdor? O clima, é verdade. O clima. A xente, a súa xente. O sentido do humor, a retranca. A comida. A comida. A comida. O queiso. O peixe. O magosto. Gosto. Pero hai outro tesouro que ás veces parece que preferides agochar. A lingua, para poder ler os vosos libros, entender as vosas cancións. A lingua, porque ya quero transmitir a miña filla. A lingua, porque o voso xeito de ser está na lingua. A vosa lingua é o voso maior tesouro. Compartídeo!